Federación Galega de Fútbol. Unidos polo fútbol galego. Comienza esta Asamblea General Ordinaria en segunda convocatoria. Cedo la palabra al presidente. ¿Hay quórum suficiente? Ahora me darán el número. Si quórum suficiente hay, me darán el número de asambleístas ahora. Bueno, pois, mentre nos dan ese dato, o primeiro que teño a facer é darvos as gracias a todos e a todas tamén que están aquí esta mañán para celebrar a Asamblea Ordinaria do fútbol galego. Gracias de maneira especial, en primeiro lugar, aos asambleístas e, como non, gracias tamén aos clubs de Galicia que poden estar aquí, que deben estar aquí e que teñen voz tamén para trasladarnos as súas inquietudes durante o desarrollo desta Asamblea Ordinaria do fútbol galego. O primeiro que vamos a facer, e creo que en xusticia así o debemos facer tamén un reconocimiento a aquelas persoas que, pois, por desgracia, nos deixaron durante esta temporada 2015-2016. E, nese sentido, quero agradecer moi especialmente ás familias que hoxe están aquí e que perderon precisamente, como digo, durante esta pasada temporada, pois, os seus familiares queridos e, sobre todo, pois, persoas cunha extraordinaria vitalidade e persoas, elas moi xóvenes e que, polo tanto, hoxe, máis que nunca, o fútbol de Galicia lles quere agradecer e estar máis que nunca. Xa estuvemos no momento do seu pasamento, pero no día de hoxe tamén, pois, estar entre todos unidos para transmitirlle todo o cariño do fútbol en galego para con estas familias. Ahora, aí veremos, creo que temos en pantalla, pois un recuerdo moi emotivo destas tres persoas que, como digo, pois non están con nós, pero estarán eternamente ligadas ao fútbol de Galicia porque formaron parte dele e formarán parte tamén no futuro. Bueno, pois vamos a chamar, neste caso, a familia de Jorge Tato, que está hoxe aquí para facerlle entrega do cariño que
todo o fútbol galego, pois hoxe quere demostrarlo con ese vídeo, pero sobre todo con un recuerdo que estará permanentemente sempre ali na súa vitrina. Creo que están por aquí. Marcos Areán, a familia. Atualei Fal. Bueno, pues con todo ese cariño y con ese recuerdo, no cual esas palabras de sempre con nós mantendremos unida a toda a familia do fútbol galego, cos que estamos, cos que estuveron e cos que estarán. E agora continuamos precisamente coa memoria deportiva da temporada 2015-2016. Creo que tamén temos preparado unhas imágenes. We're
Bueno, pois esa, de alguma maneira, é a realidade, non hasta a última categoría, que nos hubiera gustado ter de todos e cada un dos equipos, pero, bueno, en todo caso, foi un traballo moi elaborado para estar, sobre todo, en todos os campos de segunda B, de terceira e incluso de preferente, sin olvidarnos nunca, evidentemente, do traballo feito da base. Tamén todos recordamos, eu creo que a volta da selección galega como algo que nos debe de encher de ledicia a todos, non foi evidentemente sin esforzo de todos, en primeiro lugar dos xogadores, pero sobre todo do respaldo de todo o fútbol galego, dos distintos clubs que acudistes precisamente a esa cita nun tempo casi récord de organización. E aí creo que temos unhas breves imágenes que todos recordarán para poder recordar ese evento e esperando ademais que se poida repetir moi pronto tamén de novo. Federación Galega de Fútbol. Unidos polo fútbol galego.
Bueno, pois ese é o regreso da Selección Galega de Fútbol que, de alguma maneira, deixou, pois, como decían algúns medios de comunicación, enamorada, en este caso, a afición galega polo magnífico nivel deportivo demostrado e esa perfecta combinación que, a pesar de estar moi pouco tempo xuntos, lograron en ese partido deixar unha extraordinaria imagen de que temos un verdadeiro potencial a nivel deportivo na selección galega. E agora, tamén de maneira moi breve, un resumen do traballo que estamos a facer en relación aos eventos que Galicia está tendo a oportunidade de disfrutar e nunca mellor dito nun día como hoxe do fútbol playa, onde temos unhas altísimas temperaturas e que Sanxenxo está albergando pois como capital europea do fútbol playa o fin de semana pasado e en este caso capital de España do fútbol playa en España, xa que estamos ali disputando ahora mismo incluso hasta mañán domingo ás 2 da tarde pois ese campeonato de España de seleccións territoriales nas cuales, por certo, Galicia xa pasou a primeira ronda tanto en juveniles como en sénior. Bueno, pois este é un resumen, así tamén nos traslada a proximidade da playa e que tanto se necesita nun día de tanto calor como doxe. En todo caso, ahora xa entrando máis en materia e como todos supoño que algúns conocen e outros non conocen en profundidade, porque tampouco non demos a conocer en profundidade o que ahora lle queremos presentar. Levamos aproximadamente un ano traballando na posta en marcha dunha apuesta deportiva que permita que os escasos ingresos que o fútbol galego ten, no que é o fútbol aficionado, pois poidan verse incrementados e, de alguna maneira, pois non estar sufrindo como está sufrindo agora, na cual eu levo reclamado precisamente en Madrid en varias ocasións,
que hai distintas casas de apuestas deportivas, como saben, que están utilizando a clubs de Galicia e de todo o territorio nacional e estes clubs non reciben absolutamente nada a cambio, non? Dai que neste traballo, que, como digo, foi laborioso, exhaustivo, entre a Universidade de Vigo e especialmente o grupo GEN, que compón este traballo, que temos aquí a dous compañeiros, a Patricio e a Jéssica, que nos van expoñer polo miúdo este laborioso traballo. Aquí quixera, evidentemente, facer unha mención para quen traballou hasta aquí e que, como xa fixemos antes, por desgracia, hoxe non está con nós e el tuvo un papel fundamental en todo este traballo, que era Manuel Soaje, e que a él hoxe lle quero agradecer todo o que fixo por esta casa, pola Federación Galega de Fútbol, en materia, sobre todo, de do que era a supervisión, de todo o que era o ámbito puramente económico de gestión desta institución da que todos formades parte. Pois un accidente de tráfico o pasado 14 de maio nos fixo perder probablemente a unha persona íntegra, extraordinaria, na cual eu non teño calificativos a parte da nosa xa amistad personal. E que hoxe, ademais, está aquí o seu fillo, que continuará precisamente con esa labor. E en base e en memoria á figura de Manuel Soaje, como digo, este traballo está prácticamente pechado e queremos leválo a cabo de maneira xa operativa en esta próxima temporada 2016-2017. Como explicaba, cando trasladamos como iba a funcionar todo isto, como cando sale unha nova canle de televisión, vamos a funcionar en período de pruebas temporada 2016-17 e empezaremos a operar de maneira definitiva na temporada 17-18. Por que isto, despois de un ano de traballo? Porque, si é necesario que todo este engranaje que temos que poñer en marcha poida, de alguma maneira, beneficiar ao conxunto do fútbol galego, que se implique de verdad toda a sociedade galega e, polo tanto, este período de pruebas vai a ser funcionando con premios, non premios económicos, senón outro tipo de premios que a Federación Galega de Fútbol pon en marcha, como digo, para ver distintos parámetros de funcionamento e que poida, xa digo, na temporada 2017-2018, levar adiante toda a operativa, pero na cual xa un 55% dos ingresos desta quiniela de fútbol vayan directamente a premios, que é o que motiva, de alguma maneira, esta nova posibilidade de apostas deportivas, e o resto iría, evidentemente, para os clubs de Galicia e a Federación Galega de Fútbol. Creo que iso é o que debe facer esta casa que é a vosa casa, de gestionar recursos, buscar recursos precisamente para o fútbol galego, que é no que neste momento máis nos ocupa e máis nos preocupa. Polo tanto, eu voulle dar paso, neste caso, a Patricio e a Jéssica, que están aí, para que se acerquen en este caso e a través dos datos que van a ver en pantalla poidades conocer, ahora sí, polo miúdo, todo o que se pretende levar a cabo e como base estrutural desta quiniela galega van a estar a terceira división de Galicia, a preferente Galicia Sur e Galicia Norte e, sobre todo, tamén o fútbol femenino. O sea que estaremos, como digo, toda esa gran familia que compoñen esas categorías moi entrelazada para que esta sea, de verdad, a quiniela que todos os galegos deben apostar por ela, porque deben saber que habrá premios económicos e, primeiro, premios que vamos a conceder, pero, en segundo lugar, que irá unha cantidade moi importante precisamente destinada ao fútbol base de toda Galicia e ao fútbol, en definitiva. Por lo tanto, Patricio e Jéssica, vos damos as gracias e damos paso a eles, porque así tamén nos permite que, de alguma maneira, sigamos co que é o ritmo habitual da propia Asamblea, pero creo que era importante que todos os galegos, os clubs galegos, me refiro, aquí presentes na Asamblea, xa o conozcan, pero con maior grado de profundidade. Por lo tanto, eles teñen ahora mismo a palabra. Moi ben, moitas grazas.
O que tratamos aquí é de dar conta dos principais resultados deste traballo de investigación para a posta a marcha pois do que será unha aposta deportiva de carácter mutuo benéfico deportivo especificamente para o fútbol galego, o cal, sen dúbida algunha, podemos dicir que supón unha novidade, en tanto en canto, pois a quiniela é unha cousa moi coñecida por todos, moi consolidada, con moita repercusión na nosa contorna máis inmediata, como se pode apreciar nesta mapa, moi coñecida, con moita tradición, pero non así no eido específico dunha comunidade autónoma. Estamos falando de apostas deportivas, o deporte, as apostas, o ser humano está sempre ten moita ten unha especial afección polo xogo, por xogar, isto é xa de antigüidade, e a realidade que temos hoxe pois é unha posibilidade que se abre específico para o fútbol galego, en primeiro lugar, como xa foi sinalado, de obtención de ingresos económicos, o cal é moi importante, e máis aló diso de supor unha ferramenta que contemple outras posibilidades de dar a coñecer unha imaxe de marca, etcétera, un punto de encontro do fútbol galego. Entón, nós o que fixemos foi estructurar o traballo, un traballo de case que un ano que comenzamos, un traballo grato realizado en colaboración coa Federación Galega que sempre estivo dando pulo e apoiando este tipo de cousas, o cal sempre importante deixar constancia disto, que se configurou en tres partes fundamentais. A primeira delas, e de maneira moi importante, porque isto, como víamos, é unha cousa xa establecida, pero non no eido autonómico, había que ter constancia de cal sería as posibilidades, o marco legal no que nos atopábamos. Entón, como con esta idea de establecer unha aposta deportiva para Galicia, como é posible, como sería posible facelo desde un punto de vista legal. Iso foi a primeira parte. Unha segunda parte que contemplou un estudo tamén polo miúdo da situación do mercado das apostas en xeral en todos estes países, cales serían as posibilidades, como estructurar, como argallar unha aposta que tomando esas referencias se adaptase o mellor posible á nosa realidade e, finalmente, con todo este traballo, unha proposta de deseño e desenvolvemento da aposta deportiva que, como tamén xa foi sinalado polo presidente, contemplaría dous pasos, dúas etapas. A primeira delas xa de maneira eminente para a tempada que ven, de xeito de probas, e logo máis adiante para pola en marcha xa na seguinte tempada, xa como coñecemos como unha propia aposta deportiva. Rapidamente, o estudo está a disposición, pero para dar esas pinceladas, eses trazos máis salientables dos tres puntos sinalados, o primeiro deles ten que ver coa realidade legal, co marco legal a que nos afrontamos. Entón, para esta iniciativa, despois dun estudo que fixemos, o que nos atopamos son tres posibilidades concretas para pola en marcha, que son as seguintes. Todas elas con pros e contras, que tamén é un dos motivos que nos obrigan a tempada que ven a facer ese primeiro ensaio para ver que tamén sería máis axeitado, pero só contemplando estas tres porque son as vías que temos. A primeira delas, o que sería establecer, entonces, un propio sistema de apuestas mutuas específico para a Comunidade Autónoma Galega, polo cal habería que facelo a través da Xunta de Galicia, porque a Lei do Xogo de Galicia ten contemplada unha serie de modalidades de xogos, pero exclúe de xeito específico a que serían as apostas mutuas benéficas deportivas como esta, co cal habería que traballar nalgún tipo de cesión de competencias. A segunda posibilidade que temos a nosa disposición sería a propia explotación desta aposta a través dunha sociedade mercantil legalmente autorizada, e aquí a principal limitación non é tanto dende o punto de vista legal, senón dende o económico, porque isto obrigaría á constitución dunha empresa de que suporía un relevante desembolso de cando menos estaríamos a falar de 750.000 euros como mínimo. E logo habería unha terceira opción que tamén ten que estar contemplada, que non presenta problemas legais, en tanto canto tamén foi sinalado, xa está a acontecer que existen apostas sobre o fútbol galego hoxe en día por casas de apostas, nomeadamente a través de internet. Entonces, o que se faría aquí sería algún xeito de colaboración a modo de partenariado, como mellor se considerase pertinente, cunha operadora, cunha casa de apostas operadora xa legalmente establecida.
En resumo, eso sería o marco legal. En canto ao mundo a evolución, o mercado das apostas é unha realidade de seguro coñecida por nós, con crecemento claramente incontestable. Os datos da evolución do xogo en España, o que nos amosan aquí claramente é un destacamento de maneira moi relevante do que serían os xogos privados, isto ven dado pola realidade de internet, dos xogos online, etc. Os datos, as cifras son espectaculares en canto a iso. Iso témolo que ter presente tamén para o desenvolvemento en canto a que nos queramos facer cara a onde temos que apuntar, sen esquecer ningunha das posibilidades, pero un foco preferente onde ten que estar. Estos son as cifras do fútbol da evolución do xogo en España. E, en canto a Galicia, bueno, pois os resultados son semellantes. E aquí, sobre estes datos, o que máis cabe salientar é que a nosa coñecida por todos, Quiniela, trátase dun xogo moi consolidado. Entonces, frente ás cifras que en España que amosaban unha caída máis pronunciada, en Galicia non é o caso, entonces trátase dun xogo moi consolidado que tamén é un bo sinal, un bo síntoma cara a estas cuestións. Con todo isto, bueno, son os trazos máis salientables, entón agora o que presentamos, tamén rapidamente, cal sería o modelo de aposta á iniciativa que dende xa se trataría de pôr en marcha. Gracias. Buenos días a todos. Bueno, en cuanto a lo que es el diseño, para llevarlo a cabo se han realizado simulaciones basadas en los resultados de las temporadas anteriores y empleando los modelos de quinielas europeas. Para realizar las simulaciones se parte de una serie de premisas iniciales. En primer lugar, se define el público objetivo, que está representado por 2.018.000 personas, que corresponde a la población gallega con edades comprendidas entre los 18 y los 57 años, que reflejan el perfil del jugador de apuestas deportivas en España. Igualmente, solo se van a considerar aquellos modelos de quinielas que utilicen un tipo de apuesta tradicional, que es el ya conocido 1x2, ya que consideramos que el público objetivo ya conoce y domina este tipo de apuestas. Con esto lo que obtenemos es un diseño técnicamente viable que está conformado por 14 partidos. 13 partidos corresponderían al juego base, como ya comenté, con un tipo de juego 1x2, y un partido que funcionaría como bote, que tendría un sistema de goles marcados, que en este caso sería 0-1 o más goles. Igualmente se propone añadir un juego adicional que iría en función de los resultados ya marcados por el apostante en 9 de los 9 partidos de los 13 partidos base. Tanto el bote como este juego adicional tienen como función hacer más atractivo la apuesta y incentivar la recaudación. En cuanto a la composición, como podemos ver ahí, los primeros 9 partidos corresponderían a partidos de tercera división. 2 partidos corresponderían a la primera división femenina gallega, que tiene 26 jornadas, y 2 partidos a regional preferente, un partido del Grupo Norte y otro del Grupo Sur. Para aquellas jornadas en las que ya no hay división femenina, se añaden otros 2 partidos de preferente, pues igualmente, uno de Grupo Norte y otro de Grupo Sur. En cuanto a lo que sería la apuesta adicional, como está marcado ahí, iría con respecto a los 9 primeros partidos que corresponden a la tercera división. Bueno, esta composición tiene toda la intención de promocionar el fútbol femenino y además también de incluir a otras categorías del fútbol gallego. Aquí se puede ver simplemente un ejemplo de cómo podría ser un boleto de la quiniela gallega. Los colores están inspirados en lo que son los colores de la bandera de Galicia. Se puede observar lo que sería lo que se denomina dupla mágica, que correspondería al bote, son las casillas del bote, que como podemos ver con el sistema que os comenté de 0-1 o más goles. Y las casillas finales, que os 9, corresponderían a la opción de jugar ese juego adicional. Otra de las propuestas que se hace en el informe es el sistema de distribución de los premios. Se considera adecuado dedicar un 55% de la recaudación a premios, con la distribución que se puede observar en la imagen.
Con respecto al juego adicional, la recaudación sería separada de la quiniela gallega y también habría que plantear pues, un sistema de distribución que también pues, podría ser dedicar el 55% de lo recaudado a premios. Con respecto a lo que sería la puesta en marcha de lo que es la quiniela gallega, en una primera fase lo que se propone es la creación de una comunidad virtual que tiene como objetivos la consolidación de la imagen de marca del fútbol gallego y también ser un nexo de unión entre los distintos agentes implicados en el fútbol en Galicia. A través de esta comunidad se podrá jugar a la quiniela online, no con dinero real, pero sí con una moneda virtual o con dinero virtual, y será la primera toma de contacto del público objetivo con la apuesta. Además, esta comunidad virtual ofrecerá otro tipo de servicios, pues entrenadores, clubes, jugadores, aficionados. De esta manera, lo que se quiere conseguir con la comunidad virtual es pues que sea una plataforma para la promoción del fútbol femenino, de las categorías base. Además, también puede ser un espacio de visualización para patrocinadores y permitirá la obtención de información estadística importante sobre el fútbol en Galicia. Y bueno, muchas gracias y este sería... Bueno, agradecerlle en este caso a Jéssica e a Patricio, como digo, da Universidade de Vigo, o campus de Ourense, constituídos no Grupo GEN, polo extraordinario traballo feito e creo que, ademais, bueno, pues, con todo o que, de alguma maneira, elementos analizados a nivel nacional, a nivel internacional, para que poida ser un éxito a posta en marcha desta quiniela, que curiosamente, ademais, é a primeira que se pon en marcha no ámbito territorial no que se refiere a España. Pero, bueno, o importante non é iso, o importante é que poida ser beneficiosa para o conxunto do fútbol galego e, en definitiva, pois eu quero agradecerlles aquí todo ese traballo que vamos a continuar, ademais, facendo xuntos entre a propia, neste caso, Federación Galega e este grupo, para leválo adiante e, como xa digo, con período de pruebas xa no inicio da próxima temporada que está a piques de comenzar. Bien, e agora lle dou a palabra xa ao secretario general para continuar co resto de asuntos que temos e, polo tanto, ten a palabra o señor Diego de Batalla. Bueno, tengo que anunciar que el número de asambleístas es de 111. En este momento somos 111 asambleístas. Y pasamos al tercer punto de orden del día, designación de 2 asambleístas para la verificación del acta. El acta anterior, la de julio, nosotros separamos a los verificadores de julio-diciembre y ahora pues, en el de julio fue Alex Parada y Alfonso Neira del Valdulla. Entonces, también sabéis que las asambleas se cuelgan los vídeos en la página web, son públicas en la página web. Y nosotros, bueno, proponemos como verificadores del acta de esta reunión a Luis Guimarán e Iván del Choco. Si no hay nadie si hay algún voluntario, pues nosotros encantados, pero si nadie quiere poner nada en contra, nombraríamos a Luis y a Iván. ¿Sí? Vale. Bueno, pues continuamos con el siguiente punto de orden del día. Aprobación, si procede, de las cuentas anuales y la aplicación de resultados correspondientes al ejercicio económico del 2015. Gracias, Diego. Procede neste punto a aprobación o balance das contas do ano 2015, que, como cuestión previa, cabe decir que foron unhas contas que foron aprobadas no ano 2014, en setembro do ano 2014, xusto antes da convocatoria ás eleccións polas que se renovaban os órganos colexiados da Federación Galega de Fútbol. E, polo tanto, a pesar de que foron aprobadas polos anteriores mandatarios, xa lle tocou ao equipo directivo aquí presente neste escenario xestionar esas contas do ano 2015. É un día como hoxe de celebración en todo Galicia, especialmente naqueles portos pesqueiros do Día do Carmen, pois eu creo que hoxe tamén é un día de celebración na Federación Galega de Fútbol vendo o balance que dan as contas do ano 2015 e que dun primeiro análisis que teremos que facer obrigado para ver o resultado dos ingresos e dos gastos que dou de sí este presuposto, este orzamento do ano 2015, vemos que os ingresos do ano 2015 eleváronse a 3.336.000 euros,
que incrementa nada máis e nada menos que en 500.000 euros, medio millón de euros, o previsto inicialmente. Estes ingresos, que se elevaron, como decía, en medio millón de euros, provocaron que esta xunta directiva fora quen de sacar adiante novas iniciativas, tanto no eido federativo como no eido deportivo, que, consecuentemente, trouxeron consigo novos gastos. A máis ingresos, máis capacidade para poder levar a cabo iniciativas, máis capacidade de gasto e, polo tanto, máis solvencia. Dese primeiro análisis entre os ingresos e os gastos, podemos comprobar como nos queda un saldo favorable para as contas da Federación Galega de Fútbol de 3.600 euros. Este maior número de ingresos ven motivado especialmente por un incremento das axudas que proveñen da Real Federación Española de Fútbol, das outras administracións, neste caso públicas, como pode ser a Xunta de Galicia, pese que no ano 2015, ao respecto do ano 2014, desaparece a axuda que antes se ingresaba polo Plan Xogade. Como sabedes, a partir do ano 15, o Plan Xogade pasa a ser financiado xa directamente das arcas da Administración Autonómica e sin pasar polas arcas da Federación Galega de Fútbol. E destacar tamén como ingreso extraordinario a plusvalía que supuxo para as arcas da Federación a permuta que se realizou entre a actual e bella sede federativa de Menéndez e Pelayo coa adquisición de unha nova sede federativa na Coruña que está situada, como xa creo que todos sabedes, na avenida da Universidade. Polo que respecta á área dos gastos, contemplar como se recollen eses gastos toda a actividade federativa e deportiva que, como decía, fomos quen de levar adiante, incrementada en esos 483.000 euros, o mesmo, ou prácticamente o mesmo, incrementada na mesma cantidade que se lograron incrementar os ingresos, e que recolle, como non podía ser de outra maneira, que xa se explicou aquí na Asamblea pasada, a regularización de todo o personal delegados federativos, así como a incorporación dunha área técnica na Federación Galega de Fútbol con un director deportivo e un director de comunicación. Cando arrancamos a andaina na Federación Galega de Fútbol, presidente, nos marcamos un obxectivo claro, que era construir unha nova federación. Esta nova federación, que nos entendíamos era unha federación máis moderna, aberta a participación e a posibilidade de que os clubes e todos os estamentos de fútbol se manifestaran, unha federación máis transparente e, en definitiva, que unise e servise de unión para todo o fútbol galego. A capacidade que tivemos de gestionar máis ingresos na Federación Galega de Fútbol nos dou a posibilidade de dispoñer de novos edificios, non só, como estaba previsto, na construción dunha nova sede, sino a posibilidade de mellorar moitos ou prácticamente todos os edificios federativos existentes nas 7 delegacións de Galicia. O secreto para conseguir eses maiores ingresos, esa capacidade de incrementar os ingresos en medio millón de euros, non garda ningún secreto. O secreto foi, presidente, como tú ben sabes, poñer en valor a Federación Galega de Fútbol e elevala a dimensión que lle toca e que representan as 65.000 licencias que ahora mesmo temos en Galicia e que nos supoñen ser unha das federacións máis importantes a nivel nacional. A Federación Galega que entendimos debía ser máis moderna, debería contar, como dixen antes, dunhas novas instalacións federativas que permitiran traballar en condicións axeitadas tanto o personal que a Federación alberga ten para o servicio dos clubes como os propios clubes que temos en cada unha das delegacións existentes ao largo e ancho de toda a provincia. Como podedes comprobar, no inmobilizado en curso, no apartado dos activos que esta federación ten, vedes como hai un incremento do inmobilizado en curso que pasa dos 500.000 euros ou 2.544.000 euros. Isto responde fundamentalmente a dúas cuestións. Por un lado, o avance que se está a producir na execución dos campos federativos de San Pedro de Visma na Coruña, que están prácticamente xa na última fase de remate, e, por outro lado, o que xa vos adelantaba antes, que foi a adquisición dunha nova sede federativa en propiedade e non en concesión, como era as inversións previstas polo anterior equipo mandatario,
na Avenida da Universidade. Unha sede federativa que ten un valor de 875.000 euros e que equipara para a Federación Galega de Fútbol de un espacio de 800 metros que albergará as competencias propiamente federativas da mutualidade e, lógicamente, tamén dos árbitros da nosa entidade. Unha sede que, como decía, está valorada en 875.000 euros e que lle costaron, ou que foron pagados, mellor dito, por parte da Federación cunha permuta. Unha permuta que significou entregarlle a actual sede federativa de Menéndez de Pelayo, a actual sede da mutualidade de Juan Flórez e que supuxo un desembolso das contas da Federación Galega de Fútbol de 175.000 euros. É dicir, unha nova sede de 800 metros funcional, con aparcamiento, con locales para os clubes, con locales dignos para a mutualidade, para os árbitros e para a Federación, que costou 875.000 euros e que supuxo simplemente o desembolso económico de 175.000 euros máis o IVA que lle correspondeu a esa cantidade. Todo elo supuxo un beneficio xa elo contable en atención aos criterios do Plan Xeral Contable que rigen a presentación das contas que hoxe traemos aquí, de un beneficio de 202.000 euros a incorporación e o valor resultante desa permuta. Pero, como decía, as instalacións modernas que entendimos non só deberían atender a unha nova federación na Coruña, sino que entendíamos que as 7 delegacións que existen por toda Galicia deberían ser adaptadas e renovadas, en definitiva, volvelas máis modernas e serviciales para os clubes ás cales lles prestan servicio. Para elo, como xa sabedes, se expuxo aquí na Asamblea do pasado mes de decembro, expuxemos e lle demos unha volta ao plan de inversións que se tiña previsto levar a cabo cun préstamo hipotecario concedido por parte da entidade La Caixa. Esa volta que lle demos preveía ou prevé a inversión nas delegacións non só na da Coruña, sino, como decía, nas restantes 6 delegacións da Federación, e con elo tivemos que facer moitos cambios. O primeiro deles, pedirvos a vosa autorización, que foi concedida de forma casi unánime por todos os presentes, e tamén significaba facer un cambio no destino do préstamo que estaba concedido por parte da entidade La Caixa. Eses cambios foron conseguidos e autorizados pola entidade financiera dunha maneira moi beneficiosa para a Federación Galega de Fútbol. Beneficiosa, en primeiro lugar, porque permitiron a innovación para que se levara a cabo a inversión nas 7 delegacións da Federación Galega de Fútbol, que se permitira a inversión para a construción e consecución de novos campos que se poderán levar a cabo en Galicia, e permitiron tamén, e isto é especialmente importante, rebaixar o diferencial sobre Euribor, que estaba establecido nun 4%, rebaixalo a un 2,95% que lle costará as cuotas que vayan devengando a devolución do préstamo. Outra cuestión importante a resaltar sobre o crédito que temos concedido por parte desta entidade para levar a cabo todas estas inversións foi a consecución por parte desta xunta directiva, e neso tamén quixera recordar e mencionar o noso asesor económico, Manuel Soaje, que nos acompañará sempre no noso corazón, e, como non, do presidente, que foi quen de conseguir xa, dunha vez por todas, o compromiso escrito da Real Federación Española de Fútbol para avalar o crédito, que hasta a fecha non o estaba, e conseguir tamén un compromiso escrito de asumir cada unha das cuotas que haya que devolver dese préstamo directamente pola Federación Española de Fútbol. É dicir, nestes momentos, a Federación Galega de Fútbol é moito máis solvente desde o punto de vista e orden que ese crédito de 3,2 millóns de euros que tiñamos xa concedido pola entidade da Caixa sin ningún aval máis aló do que pode supoñer a Federación Galega de Fútbol, agora sí está avalado metido pago pola Real Federación Española de Fútbol para que as arcas da Federación non lle coste absolutamente ni un euro. Mais alá, conseguimos tamén que a Federación Española de Fútbol nos devolvera
o que hasta ahora nos había suposto de gasto de apertura dese crédito e as cuotas que xa había que, ou tivéramos que devolver pola disponibilidade que xa se fixo do crédito por importe de 600.000 euros. Creo, sinceramente, presidente, que foi unha das principales xestións que se conseguiron levar a cabo no ano 2015 e que se recolle no documento que hoxe presentamos aquí. A estabilidade da Federación Galega de Fútbol, que hasta o momento podía estar en entredito, sobre todo tendo en conta que os actuais, o proceso electoral que poda entrar na Federación Española de Fútbol podía traer de sí sorpresas, cando menos, moi preocupantes para esta entidade que agora, e desde este momento, xa non se terán. No apartado tamén, como podemos comprobar no balance de situación en canto aos activos, chama especialmente a atención a situación que presentan as contas a 31 de decembro de 2015 en canto aos efectivos que a Federación dispón na tesorería. Elévanse esas cifras a final de ano a 742.000 euros, unha cantidade que xa nos gustaría que fose 100% ficticia, pero non é así. Explícome. Non é ficticia no sentido de que unha parte importante, máis de 400.000 euros, corresponden ao crédito, a parte do crédito que xa estaba disposta, que eran 600.000, e que non se había gastado, que eran 400.000. De aí que a tesorería presente un número, unha cifra moi elevada, que nos gustaría que fora así, pero que en parte corresponde á parte do préstamo que está disposta e que todavía está sin gastar. Xa entrando no balance de situación pasivo, presidente, decir que hoxe por hoxe a Federación é moito máis fiable e forte do que estábamos en pasados exercicios. Isto é debido, insisto unha vez máis, á fianza que a Federación Española de Fútbol nos presta para o crédito que temos concedido, pero tamén debido a outras accións que se puxeron en marcha no ano 2015 e que se aparecen reflejadas aquí na documentación que hoxe vos presentamos. Esas accións son, por exemplo, as contratacións públicas e abertas que ora a Federación fai para todos aqueles servicios e contratacións que a nosa entidade necesita. Contratacións abertas e públicas que xeneran un aforro á vez que xeneran a oportunidade que as empresas galegas, sexan de onde sexan, e fagan o que fagan, teñan a oportunidade de expresar a súa oferta en canto ao servicio ou contratación de obra que a nosa entidade necesita. Somos máis solventes porque temos máis axudas da Federación Española de Fútbol e dunha vez por todas se reconoce o que é de xusticia reconocer e é que a Federación Galega de Fútbol con 65.000 licencias debe estar entre as primeiras tanto en valoración como en axudas que reciban por parte da Federación Española de Fútbol. E a bofé que o conseguimos, recibindo neste ano, presidente, 200.000 euros máis do que habíamos recibido no ano 2014. Somos máis fortes para asumir os nosos compromisos e máis fortes de cara ao exterior polos patrocinios e axudas que estamos a recibir da Administración Pública. Unhas axudas da Administración Pública, presidente, que medran respecto ao ano 2014 pese a haber desaparecido das contas os ingresos que antes aparecían como consecuencia do ingreso que a Xunta de Galicia nos facía do importe que correspondía ao Plan Xogade. En definitiva, presidente, estamos en capacidade de asumir novos compromisos e novos retos que sabemos temos pendientes e que nos próximos meses e días uns serán conocidos e outros serán postos en marcha. Esas contratacións públicas e abertas supuxo un antes e un despois na Federación na medida que se aumenta a transparencia á vez de que nos asimilamos á Administración Pública na medida que somos entidade privada, pero sin olvidarnos que temos competencias públicas delegadas e gran parte dos nosos ingresos proceden das subvencións que recibimos para elo. Somos tamén máis fortes porque as continxencias que arrastrábamos de temporadas ou anos pasados se están resolvendo de forma favorable para os intereses da Federación. Aquelas reclamacións de máis de 600.000 euros que pesaban
sobre a Federación Galega de Fútbol, dúas delas foron, quizás as máis importantes, foron salvadas ata o momento. Estamos a falar, como xa se falou aquí noutras ocasións, da reclamación que o exsecretario xeral da Federación Galega de Fútbol tiña presentada contra esta entidade por importe de 470.000 euros. Fomos quen de defender os intereses e a xusticia nos la dou a razón, tanto en primeira instancia como ante o Tribunal Superior de Xusticia, de que o que se estaba a reclamar non era de xusticia. Tamén unha reclamación da entidade aseguradora Zurich de preto de 100.000 euros que reclamaba por cuotas que eles entendían impagadas en relación co Plan Xogade. Tamén esta continxencia que pesaba sobre os intereses da Federación Galega de Fútbol e que podría desequilibrar as contas foi salvada de forma que é unha continxencia menos e, polo tanto, podemos de alguna maneira respirar con tranquilidade. Se entramos no análise do balance das pérdidas e ganancias, xa lle anunciaba antes que a maiores ingresos, maiores gastos. Tivemos uns ingresos máis altos cos previstos inicialmente en €500.000. Eso supuxo a capacidade de que pudéramos levar a cabo unha capacidade de gasto tanto dende a entidade federativa como a propiamente área deportiva por un equivalente igual a ese €1.000.000. Nese sentido, levamos adiante cos ingresos de 3.300.000 euros que dou de si o ano 15, uns gastos de 3.332.000 euros. Elo dá un balance positivo para a Federación de 3.609 euros. Un balance que, cando menos, é para felicitarnos esta xunta directiva, os clubes aquí presentes, porque foi gracias ao apoio que todos vos brindastes a esta xunta directiva para levar adiante os proxectos que xa parte deles foron explicados. Nese balance de pérdidas e ganancias mantéñense os ingresos federativos, auméntanse os ingresos de explotación pese á reducción ou non ingreso, mellor dito, do Plan Xogade como estaba acontecendo hasta ahora, e aumentamos outras subvencións como as procedentes da Federación Española para gastos nos que se había incurrido con ocasión do proxecto da sede federativa en San Pedro de Visma e que a Federación Española, despois da petición que lle trasladou esta xunta directiva, tuvo a ben repoñer por importe de 100.000 euros. E logo, presidente, quixera destacar unha vez máis o ingreso que supuxo, o ingreso e a súa vez incremento patrimonial que puxo a permuta e que con elo os incrementos de 202.000 euros que supuxo a incorporación desa sede na Avenida da Universidade en detrimento da bella sede federativa de Menéndez e Pelayo. Xa non quixera estenderme máis, presidente, quixera someter unhas conclusións que logo poderán ser ampliadas cos rogos e preguntas aos que estarei exposto e que teña a ben formularme os asambleístas hoxe aquí presentes. E quixera concluir dicindo que ese propósito de construir unha federación, unha nova federación máis moderna, transparente e próxima, creo que estamos no camiño de conseguilo. Estamos no camiño de conseguilo con novas sedes, estamos no camiño de conseguilo cunha imaxe que está moi mellorada, tanto a nivel corporativo como a nivel do que nos perciben os terceiros e incluso como nos ven desde o ámbito federativo estatal, desde a REF. Estamos na consecución dunha nova federación, presidente, dende o punto de vista e orden que ahora as contratacións son máis transparentes, ofertando a posibilidade de que as empresas na prestación de servicios e obras poidan concurrir e teñan toda a publicidade na nosa web como xa se ven facendo dende a nosa chegada. En definitiva, somos unha federación, unha nova federación, cunha especial atención aos deportistas, que nunca se perden de vista en cada unha das decisións que aquí se toman. E para elo levamos a cabo unha decisión importante, como xa todos sabedes, que foi acoller a xestión directa da mutualidade, non sin riscos, pero con toda a valentía e con moitos éxitos que xa dou de si desde o primeiro momento.
Éxitos no momento que somos capaces de prestar unha atención hospitalaria máis próxima aos clubes, máis próxima aos deportistas, e que somos capaces de atender e controlar en primeira man a atención que os nosos deportistas se merecen. Somos unha federación, presidente, así o recollen as contas que hoxe presentamos, máis participativa, como pode demostrarse coa participación que as asambleas que vimos celebrando dende a nosa chegada se incrementan cunha participación próxima ao 100% dos asambleístas. Hoxe, especialmente nun día de festividade casi autonómica, temos, se non recordo mal, 112 de 150. Pero noutras ocasións, tanto en decembro como en xulio pasado, estábamos nunha cifra moito máis preto ao 100% dos asambleístas. Somos unha federación, presidente, que somos máis equilibrada e máis reconocedora con aqueles aos que nos debemos, que son os clubes e deportistas que integran esta federación. Proba delo foi a gala recentemente celebrada na que recoñecemos a labor dos campeóns e tamén de todos aqueles que levan anos traballando desinteresadamente por esta entidade. En definitiva, somos unha federación tamén que ofrece máis formación aos entrenadores, aos clubes e, en definitiva, a todos aqueles que queren traballar por este deporte, o deporte rei da nosa comunidade e de todo o mundo. Unha federación que incrementou en 500 o número de alumnos respecto ao ano 2014. E se temos en conta as cifras da temporada esta, 2016, estaríamos en 2.300 alumnos máis que recibiron formación nos diferentes cursos e niveles da Escola Galega de Entrenadores. Un maior número de alumnos na Escola Galega de Entrenadores que tiveron tamén a oportunidade de ter sedes destes cursos moito máis preto das súas delegacións, aumentando o número de sedes onde se impartían os diferentes cursos de entrenadores, tanto a nivel 1, 2, 3 ou incluso monitor. En definitiva, presidente, presentamos hoxe o balance dunhas contas que, a pesar de que non foron aprobadas por este equipo, si foron moi melloradas, foron capaces de soportar a ruta que nos marcamos desde un primer momento para construir unha nova federación máis moderna, máis transparente e que, en definitiva, servise para unir o fútbol galego. Moitas gracias. Diego, agora temos turno de rogos e preguntas, non? Preguntas a estas contas para poder votalas posteriormente. Alguén? Por ali. Sí, está facendo a pregunta a Antonio do Betanzos, responderlle xa, Antonio, que as contas 2015 que hoxe foron presentadas aquí, todos os asambleístas as dispoñen dende hai 10 días, que foi enviada a cada un dos asambleístas, as teñen hoxe na carpeta que lle foi entregada no momento que se lle acreditou e creo que foron explicadas non en términos técnicos, porque costaría moito comprendelas. Este exercicio que se fixo aquí de explicación hoxe do que vai detrás de cada unha das partidas foi para ampliar o coñecemento de todos, para facelo máis fácil a súa comprensión. Se vostede agora quere que lle faga unha explicación dos activos, dos pasivos, do circulante ou de calquera outra dúbida que lle poidan ofrecer as contas que dende hai 10 días vostede dispón, sin ningún tipo de problema, yo explicarei agora ou cando queira. Ou igual yo digo a vostede que yo digo a calquera outro. A intención foi simple e llanamente facer unha explicación que fora entendible por todo o mundo e que dera resposta ao que vai detrás de cada unha das partidas que dende hai 10 días na carpeta que ten vostede e na pantalla se foron exponendo. Pero non siga, porque entonces votamos máis tempo. Quero dicir, é que o problema é que non quero estar unha hora
escoitando a súa publicidade. Todos usted expliquen as contas, pero non me diga somos moi bons, somos moi bons, somos moi bons. Hostia, aquí todos os demais non fixeron nada, quer decir, os locales que había antes viñeron do CEO, é unha publicidade constante. Entón, eu quero que me explicara, agora xa non quero nada, pero que cando, por favor, a próxima vez que usted presenta as contas, vaya ás contas. E depois, cando teña para facer a publicidade, en outro momento, ou alguén distinto. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Simplemente para matizar, decirle que este interlocutor o que fixo foi expoñer as nosas contas. Eu non fixen ni un juicio dos anteriores, ni mellor nin peor. Falei simplemente das contas do ano 2015 que foron as que nos tocou a nos sacar adiante. Moitas gracias. Bueno, aí, arriba. Bos días, soy José Luis Saiz, vicepresidente do Burela. Bos días a todos. Ben, eu vou votar en contra destas contas basicamente polas salvedades que o informe da auditoría que vostedes presentaron figura no documento que vostede reflicte. Principalmente por esta razón. Ben, hai unhas partidas, unha serie de partidas que estiven agora, bueno, tomando notas, tanto na casa cando chegou o informe, e, bueno, non estou de acordo coa suba de gastos de personal en 120.000 euros, non estou de acordo en que se suban asesores de 29 a 46.000 de un ano para outro. E, bueno, o tema das dietas, independentemente que se pague por elas o IRPF, pasan de 40 e 80 euros a 100 e a 300. Me parece, neste punto, algo excesivo. Nos desplazamentos, subimos de 39.000 a 81.000 euros. Tamén me parece excesivo. Sei que se conseguiron moitos máis cartos, como ben decía o señor tesorero, pero, bueno, penso que se poderían gastar noutras cousas e non nestes pequenos apuntes que tuve. Despois, respecto á lei de transparencia, gustaríame que todos os cargos directivos e máis todos os cargos ejecutivos figuraran as de todos na página web. Non sei se xa está feita a fecha de hoxe, pero, bueno, gustaríame, en virtud da lei de transparencia, que figuraran neste sentido. Nada máis, moitas gracias. Así se fará. Empezando xa por este último, decirlle que así se fará. E logo, respecto ás salvedades as que vostede se reflicte, recolla a memoria da auditoría, é unha salvedade que leva o nombre de salvedade, pero, por desgracia, débese, decía o presidente, a que o asesor económico que hasta ahora tiñamos, pois tuvemos a desgracia de que un accidente de tráfico non lo e a salvedade efectivamente dice que, bueno, o auditor informa favorablemente as cuentas da Federación Galega de Fútbol e pon un matiz que a salvo do informe que non puden recibir do asesor económico por cuestións obvias. É dicir, non pudo o asesor económico enviarlle o informe que debería por cuestións obvias. E esa é a salvedade que figura no informe do auditor, pero que, como é sabido, é unha cuestión moito menor. E nos gastos de personal, pois, xa se sabe, hai un pequeno incremento como consecuencia de regularizar a situación na que estaban os delegados federativos. Antes cobraban a mesma cantidade que cobran agora, cunha pequena salvedade, e é que non estaban acordes á normativa fiscal e laboral. Agora si o están integrados no réxime xeral da Seguridade Social, son traballadores por conta allea, neste caso da entidade de Federación Galega de Fútbol, e, bueno, eso, lógicamente, os costes da Seguridade Social e demais non os marcamos nós, son os que establece a lei e, como tal, pois, ten un pequeno incremento. E, por outro lado, a área deportiva. Todos e cada un de vós, nos clubes, tendes unha área deportiva. Na Federación Galega de Fútbol, hasta a fecha, pois había deficiente e entendimos que esa era unha área a potenciar coa incorporación dun director deportivo que, como é lóxico, pois ten un coste. E, bueno, por onde terminaba vostede, pola transparencia, así o estamos facendo e, lógicamente, así o faremos na página web. Máis, Juan.
Buenos días, Juaneiras, presidente Lorzán. Como decía el compañero Burela, en la introducción a las cuentas dice muy claro de las salvedades que presentan y dice el informe, desconocemos si su respuesta podría derivarse de hechos que pudiesen requerir ajustes o desgloses en las cuentas anuales del ejercicio. Es un tema, bueno, ahora lo has aclarado tú, que es un poco por la falta de ese documento que se mandó, pero bueno, yo creo que lo debíais de reflejar aquí porque con ese tema, lógicamente, con esas salvedades, pues puede producirse que no se voten a favor las cuentas. En una serie de los informes que nos has dado y datos que nos has dado, yo tengo una serie de dudas que te voy a referir. Una es sobre la sede de La Coruña, donde por esa sede se han entregado 4 pisos en pleno centro de La Coruña y 175.000 euros. Y argumentáis que eso es como una... Bueno, que ha habido un aumento de patrimonio por eso. Yo creo que es una pérdida de patrimonio importante. 4 pisos en el centro de La Coruña, más un dinero por un bajo en las afueras de Coruña, pues bueno, podrá ser más útil el aparcamiento del que es tema, pero el tema financiero yo creo que eso para la Federación es una pérdida de patrimonio importante. Sobre esa sede también hay un desglose que sacáis de 200.000 euros que parece como beneficio y yo creo que no está. Y también está metido como el crédito de 209.000 euros que recuperáis, que al final se ajusta como un activo y yo creo que no es activo. Eso proviene de un crédito. Entonces ahí hay casi 400.000 euros que yo creo que no es ganancia, que al contrario es pérdida. Aunque contablemente es correcto quizá lo que habéis puesto, pero yo creo que se engloba de alguna manera unos datos que lo que proviene de un crédito yo creo que no puede ser un ingreso en ese sentido. Contablemente puede ser correcto, pero bueno, puede sunar un poco lo que es la pérdida o la ganancia. Y luego hay una cosa que informáis, que es que no habéis encargado un informe técnico profesional sobre la sede y que no procede ninguna reclamación, tanto del ayuntamiento como de la empresa adjudicataria. Yo quería que eso me lo aclaréis como es, ese informe, a ver cómo es, porque yo creo, me temo, por lo que dice un poco el ayuntamiento y por una empresa que es una adjudicación que no diga nada, me parece, bueno, aquí dice que no va a haber ninguna reclamación, ojalá porque eso sería un cañonazo para la Federación. Y por último, el tema de San Lázaro, ahí vais a hacer unas obras en San Lázaro a cambio de una concesión de 763.000 euros de coste, pero no aclaréis para qué ese tema. La delegación de Santiago se mantiene, se consigue lo que es la Secretaría General para el Deporte, y nos digáis un poco la función que va a tener ese tema a cambio de ese coste. Nada más, gracias. Algunha pregunta máis? Que agora contestamos xa de Juan tamén e se hai en relación ao tema de cuentas. Contestamos entón a de Juan e despois... Sí, bueno, pois quizás sí, na miña exposición debín haberme referido xa de inicio a salvedade que recolle o informe do auditor, pero se non o fixen foi por unha cuestión incluso de sentimento. Hoxe está por aquí presentes familiares do asesor económico e o que ven a decir efectivamente esa salvedade, oye, non se pode recibir ese informe por unha cuestión obvia e é que esa persona non está. Elo non quere decir que poidan aparecer continxencias económicas que non se conozcan na Federación. A Federación Galega de Fútbol ten unha oficina económica cun persoal ao cal lle quero agradecer a súa rigurosidade na levanza e control que se fan de cada unha das partidas que o presuposto contempla. Pero xa entrando no capítulo da sede federativa, decirlle que, bueno, a permuta que se fai entre un local de 800 metros situado na Avenida da Universidade, en unha zona totalmente nova en Coruña, con aparcamientos, con 14 plazas de aparcamiento, máis todo o espacio e esplanada que rodean o local, coa facilidade que eso lle supón aos clubes, que sea un detrimento para os intereses da Federación, hombre, as valoracións lógicamente son libres de facer,
pero o que está claro é que a actual sede que temos en Menéndez de Pelayo non reúne ni siquiera as condicións para que o persoal traballe ali, é o primeiro lugar, e logo para que se poida atender aos clubes nas condicións que os clubes se merecen ou que serían de índole normal. Por lo tanto, bueno, eso xa é unha... Incluso pode tratarse de unha valoración afectiva, non? Porque é verdad que a sede federativa de Menéndez de Pelayo leva ali moitos anos, e tantos anos leva que non ten ni siquiera a posibilidade de que un discapacitado nunha silla de cadeiras poida acceder. Por lo tanto, ten un valor afectivo o feito de estar tantos anos ali naquela ubicación. É certo que é un piso moi céntrico, pero tamén non é menos certo que é un piso que xa non reúne as condicións mínimas nin de accesibilidade nin as condicións mínimas para que o persoal da Federación poida desenrolar ali a súa función. E en canto ao beneficio contable, é un beneficio puramente económico. A sede nova ten un valor de compra de 875.000 euros, a sede de Menéndez de Pelayo as tasacións feitas por auditorías independientes a elevaron a 350.000 euros, o mismo que a de Juan Flórez, 350.000 euros, e, polo tanto, 900.000 euros que ten de valoración de compra a nova sede de Federación da Avenida Universidade, menos os 700.000 que se valoran o piso de Juan Flórez e o piso de Menéndez de Pelayo, dá un resultado de que hai que abonar 175.000 euros das contas da Federación. Eu creo que a operación, cando menos, é moi boa. Por que motivo? Porque, ao final, supón desembolsar só 175.000 euros ao tempo que un activo como era Menéndez de Pelayo o soltas, porque nos tempos que corren, no que o mercado inmobiliario non é moi fácil topar un comprador para un edificio nas condicións que está ahora mismo Menéndez de Pelayo, pois creo que metendo no paquete, facendo esa permuta, creo que foi unha operación interesante para os intereses da Federación Galega de Fútbol. E, bueno, creo que con eso respondía ás dúbidas que presentaba o compañeiro Juan. Bueno, como non hai máis preguntas, neste tema só dúas aclaracións a mellor, eu creo que quedou perfectamente explicado por parte do tesorero, que son... empezando por a última que trasladaba Juan Eiras e que ele e eu xa comentamos en varias ocasións, é razonable que se faga esa exposición dicindo que si que el considera unha perda de patrimonio, os que están aquí, a inmensa maioría, conocen o piso da sede da Federación Galega de Fútbol, é un piso grande, é un piso, pero casi son dous, e tamén conocen o piso da mutualidade, a maior parte, non? Entón, como ben se acaba de decir, o valor que conseguimos son eses 700.000 euros, pero o problema non radica aí. O problema radica que tiñamos unha sede adjudicada en 3 millóns e pico de euros largos e o problema é a quen lle vendíamos nos estes pisos, porque non sei cal pode ser o valor que pode considerar Juan de que nos poden dar por esos pisos, pero se o sacamos ao mercado de maneira libre, sin nada, en este caso como intercambio ou como permuta, non sei se habría moitos compradores para eles, sobre todo nos tempos actuales. Entón, o que fixemos nos, pois mira, vamos a buscar a alguén que de alguna maneira lle poidamos compensar económicamente, pero compensar unha parte en materia económica e outra parte lle entregamos os pisos que, se fose, como digo, ir ao mercado libre, pois xa veríamos a ver que valor o tiñan os mesmos. Por lo tanto, son opinións que, en todo caso, se deben respetar. Eu creo que non é así, que ganamos, sobre todo os traballadores, ganan en luz de estar encerrados onde están a poder ir a aquel novo espacio da Avenida da Universidade. Eu creo que, de alguna maneira, non hai color. E en relación a outra cuestión de Santiago, o convenio é público, o que firmamos co Concello de Santiago, e pasamos a obter 1.500 metros cuadrados con unha concesión a 50 anos. A veces é unha pequena contradición, non, o que estemos comentando isto, porque, curiosamente, nadie dos que están aquí, eu creo que casi nadie, máis ben diría casi nadie, está en contra de que a Asamblea, a Xunta Directiva e demais se ven celebrando en Santiago de Compostela desde fai bastante tempo. E todos estamos de acordo en que sea Santiago de Compostela. Porque eu vexo moi pouca xente que non este de acordo en que sea Santiago de Compostela onde se fai isto, e non é cuestión nosa de agora, é cuestión que xa se viña celebrando antes. Por lo tanto, se temos un espacio aí, que, por certo, como podedes entender, este espacio onde estamos hoxe hai que pagalo. Aquel
de alguna maneira o vamos a pagar, evidentemente, son 50 anos, unha inversión de 763.000 euros, e vamos a invertir esos 763.000 euros en mellorar unha instalación para a práctica do fútbol, que é o campo do Compostela, que está nunha situación, pois eu diría que lamentable, porque chove bastante dentro dese espacio de oficinas, e tamén o fútbol, unha vez máis, esta federación é solidaria con máis federacións, porque, curiosamente, aí no Estadio de San Lázaro hai máis federacións que están ocupando espacios e iso vai a permitir, como digo, pois mellorarlle a situación na que se encontran ahora mismo, que é, eu diría que desde fai bastantes anos moi mala para poder traballar no día a día. Eu creo que, xa digo, se poden ver dunha maneira ou de outra. Hai que respetar sempre as distintas opinións, pero creo que o avance foi considerable e despois incluso falaremos un pouco máis ampliamente del. En relación ao que decía tamén José Luís, ese incremento de cuotas no que se refiere a asistencias e desplazamentos, eu quero decirlle, quero recordarlle que antes non se tributaba por estes conceptos, agora sí, e se tributa un 35%, nada máis e nada menos. Por lo tanto, ese incremento está perfectamente justificado. E tamén decir que, claro, houbo que buscar, e así o reconocía José Luís, de que houbo que buscar €500.000 máis de ingresos. Para poder gastar máis hai que buscar máis ingresos, porque senón as cuentas neste caso non dan. O sea que, eu creo que aí están e creo que podrá haber, xa digo, votos en contra, abstencións e demais. Nos intentamos facelo o mellor posible, non sin traballo e non tamén sin retos, porque os retos requieren moito traballo que a veces non se ve, pero esos retos tamén teñen que ir acompañados de equilibrio presupuestario. E creo que nese sentido, despois tamén podredes comprobar, exemplo, a volver a recuperar a selección galega de fútbol, pois foi un reto que non foi nada fácil de traballo e era un reto tamén económico, porque en partidos celebrados anteriormente se gastou probablemente 3 veces máis, partidos celebrados no ano 2005, 6, 7 e 8, e agora temos que gastar un tercio do que gastábamos antes e equilibrar, e sin ter, ademais, prácticamente ningún diñeiro público. Por eso, creo que agora debemos, en todo caso, xa digo, con respecto ás distintas opinións que poida haber, que é normal, porque eu creo que as cousas son así, vamos a proceder á votación neste caso, da aprobación das cuentas anuales e vos pido, neste caso, a todos os asambleístas o respaldo para as mesmas, aquelas persoas que se o entendan e, polo tanto, respetando, xa digo, calquer tipo de opinión. Procedemos, polo tanto, á votación das contas anuales. Votos favorables? Votos sí? Alguén está contando, non? Sí. Perdonar que tenes que estar así un pouco tempo, pero é para que Berta, que é responsable das cuentas, a ver... Váisenos a cansar a man. A ver. Eu creo que se detecta que hai unha amplia maioría, pero, temos que contalo e anotalo, porque non é... A parte que estarán, eu creo que hai algunha cámara que xa pode tamén, de alguna maneira, dar fe dos datos que estades, de alguna maneira, ratificando todos os que... Alberto, por favor, nos podéis echar una mano, Lucho, nos podéis echar una mano para contar, por favor, ruego. Eso sí tiene que estar, tiene que estar, porque son 4 o 5 personas. Voto en contra, empieza por en contra. Sí, por favor, vamos a hacerlo al revés. Votos en contra. Ahora. Por favor, votos en contra.
Me salen 23, 24. 24. 24 votos en contra. ¿Abstenciones? 2. Y con la diferencia de los asistentes ya sale. ¿Alguien que no quiera votar? Que dice, no quiero emitir voto. Entonces el resto votos a favor. De cualquier maneira, hai unha imagen gráfica de cada unha das votacións que logo se podría revisar a conta das mesmas. ¿Cuántos asistentes hay ahora mismo? 111. Somos 111. ¿Seguimos con 111? No. Por lo tanto, sale la cifra de la cuenta. Las cuentas quedan aprobadas. Y entonces, 102, 26... 85 a favor. 85 a favor. Bueno, pues nada, moitas gracias polo voso respaldo ás mesmas. Continuamos. Proposta dos membros da Asamblea conforme ao artigo 45.3. Diego. ¿Qué? 24, vale. Vamos a ver. Propuestas de los miembros de la Asamblea de acuerdo al artículo 45.3 de los estatutos. No hay ninguna. Entonces procedemos al punto número 6, que son las competiciones autonómicas para la temporada 2016-2017. Voy a intentar ser lo más rápido posible y lo más claro. Tenéis todo el mundo, tenéis el plan competicional. Desde hace 10 días que os lo adelantamos, hay bastantes modificaciones porque pasan por plenillos, pasan por comisiones. Entonces, os puedo decir que, bueno, que en la primera página ya tenéis ahí los horarios, perdón, las fechas de las competiciones, incluso del fútbol 8, las fases finales, las fases intermedias. Nos falta simplemente, que a ver si el año que viene las podemos traer también aquí a la Asamblea, son las fases finales, las fechas de las fases finales para los ascensos a gallega de infantil, cadete y juvenil. Sabéis que ahora el sur y el norte necesita 8 fechas y el sur le basta con 4. Bueno, voy a empezar por la costa, la segunda autonómica de la costa. Hubo un plenillo incluso vinculante porque hubo orden del día y votación. Ahí en la costa se ha votado y se ha procedido a reducir el grupo de 18 de segunda autonómica de la costa, que es el grupo 2, su reducción a 16 para la próxima temporada. Esto viene parejo con que se modifican los descensos a tercera autonómica de 2 a 3, se aumenta un descenso, y la tercera autonómica, en vez de los 2 directos y una promoción, solo hay 1 directo y una promoción, es decir, hay un ascenso menos de tercera autonómica. Esto conlleva que las terceras autonómicas también se carguen de equipos. En cuanto a la primera autonómica juvenil, cadete, infantil, el Grupo 1 de Coruña, salió del plenillo una comisión, por cierto, trabajaron muy bien en tiempo récord, y han propuesto y se ha aceptado que el grupo de primera autonómica juvenil, cadete, infantil para la próxima temporada pasará a tener, aquí aumentará, se incrementarán los equipos a 18 y entonces habrá unas modificaciones en las segundas. Os invito a leer simplemente la de juvenil porque ya es la misma que la segunda autonómica juvenil, que es la página 30. Ascender a la primera autonómica juvenil, grupo 1, los 2 primeros clasificados de la promoción a disputar de la siguiente forma. Los 3 primeros clasificados de los grupos 1, 2, 3 y 4, ahí falta un punto, se dividirán en 2 grupos A y B y en formato de liga doble vuelta, ascendiendo los 2 primeros clasificados de cada grupo. El grupo primero de primera juvenil quedará constituido con 18 equipos en la temporada 2017-2018. Esto es trasladable también a cadetes e infantil. El formato de cómo se va a hacer esos grupos A y B se determinará en una circular. Luego la segunda autonómica infantil pasan de Santiago, los de Santiago pasan de 3 a 4 grupos. Y hay que corregir en el plan, os invito a la página, porque ahí hay una errata y tengo que mencionarla. En la página 55, abajo, en las promociones, hay que anular la promoción. El primer clasificado de una promoción que disputarán los segundos clasificados de los grupos 5, 6, 7 por sistema de liga una vuelta. Eso queda anulado, ya está puesto ahí los ascensos. Y hay una errata en los grupos de Pontevedra. El primer clasificado de una promoción, el siguiente párrafo,
la disputan los segundos clasificados los grupos 9, 10 y 11, que son los de Pontevedra, y no el 8, 9 y 10, por sistema de liga una vuelta. Vamos a ver, en la femenina, en la Liga Gallega Segunda Femenina, se da de baja, está en el grupo 2, el Monteforte, presentó la baja ayer por la tarde, y se dio de alta el UD Ourense. Entonces, el UD Ourense entrará en el grupo 2 de la Liga Gallega Femenina Segunda División. Y ahora, en cuanto a la tercera de Santiago, se habló en el plenillo de Santiago, la reducción de 4 grupos a 3. Esto conlleva que ahora los grupos serán de 18. Con el respectivo cambio, el formato de ascensos varían. Antes ascendían los 2 primeros y promocionaban del 3 al sexto, del tercero al sexto. Ahora ascienden 2 y promocionan los terceros para 2 plazas. Esto se presentó en el plenillo de Santiago y bueno, fue la propuesta que salió de ese plenillo y es la que se da traslado. Luego hay una propuesta de unos cambios de delegación por parte de 2 equipos que una vez votado el plan competicional se sacará la propuesta de cambio del Cire Melide y del Vila de Ordes. ¿Hay alguna pregunta? ¿Sí? Es B. U de Ourense B. Tiene una A. ¿Perdón? Debe estar. En la página 32 consta la Liga Gallega la de Ceberín. Y en la página 41 consta la de Ceberín A y la de Ceberín B. Tiene que haber un error, uno de ellos no... Vale, sí, se corregirá. El A no debe existir, supongo. Digo yo, no sé. Sí, se corregirá. Vale. Sí. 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 Me están diciendo que el Viajes Interrías en el grupo 3 también es baja. Lo comunico ahora. Viajes Interrías. Del grupo 3 de la segunda femenina. Es baja. Ahí quedaría un grupo de 15. Sí. O cambio deses de grupos do cambio de delegación de Cire Melide e do Vila de Ordes ides propoñer antes a modificación no caso do Cire Melide quedaría unha plaza libre. Sí. Entonces, se ides propoñer aínda que a vai ocupar ou como vai ser? Bueno, ahí hay un tema. Sacará una resolución el Comité de Competición y Disciplina. La sacará el lunes o el martes. ¿Quién va a ocupar esa vacante? Hay ciertas dudas que puede ser o San Martiño o puede ser el Deportivo Ciudad. El Comité de Competición se va a reunir, es un órgano colegiado, se reunirá el lunes o el martes para decir quién ocupa esa plaza. Neste caso, o Deportivo Ciudad, porque ten que intervir no grupo do Cire Melide, é máis nese grupo. Non estaría ubicado nese grupo, non tería nada que intervir, non? Le insisto, saldrá una resolución fundamentada sobre quién ocupa esa plaza. Esa resolución que estará basada? La resolución está basada en el artículo 197 y en la circular correspondiente a la temporada anterior sobre los ascensos, sobre la unificación de los grupos 1 y 2 de Segunda Autonómica. No le puedo decir más. Yo tengo mi opinión, se la trasladé al Comité de Competición. Entonces, el lunes o el martes es un órgano colegiado, se va a reunir y sacará una resolución. A opinión é pública ou non é pública? Es pública, despois se colgará. E a opinión será? Perdón? A súa opinión vai facer pública? No puedo. No? No puedo mojarme aí. No es vinculante, é mi opinión. Sí, en todo caso, creo que a circular di que visto os órdenes 8, despois de los ascensos y descensos, se pasarán los 8. No grupo 1 serían 7, no outro serían 8. 7 y 8. Y ahí se encaja. Ahí son las dudas. Por eso que digo eu que me sorprende que o si Club existen Deportivo arrastres, Ciudad... no existe la constitución del arrastre. Es un tema un poco de laboratorio porque no es muy normal hacer las unificaciones de los grupos. Como hay ciertas dudas, nos sentamos, yo estaré en esa reunión del Comité de Competición y ya te digo, el lunes o el martes saldrá la resolución. Bueno, eu abertamente quero propoñer, se están de acordo, que xa que van facer un grupo co Cire Melide, creo que de 19 equipos, se non me equivoco, ou está previsto, que
antes de perjudicar a un ou a outro, xa que eses dous grupos se viron seriamente afectados polos descensos, que se planteen tamén ao mellor de facer un grupo de 19 equipos nesa segunda autonómica nova que va a facer. Aquí es reglamentario, non podemos... No, é unha proposta personal nese aspecto. Pero bueno, existe un reglamento... Gracias. Vale. Nada, gracias a ti. Mais? Aí. Mónica. Por ahí. Buenos días. El Juventud de Cambados inscribió ayer un equipo en Liga Femenina. Me imagino que por impresión o lo que sea aún no aparece aquí. ¿El nombre? ¿Perdón? Juventud de Cambados, en tercera femenina. Tercera femenina. Se inscribió Segunda, perdón. ¿Y aparece ahí o no? No, pero no aparece aquí. No aparece, pero... Pero se escribió ayer. Sí. Pero lo incluimos. ¿Y ahí quedan grupos de...? Sí, segunda, no, pero segunda del grupo 3. O sea que desaparece uno y aparece otro. Y aparece otro. Perfecto. Bueno, así nos compensa el cuadro. Mira, tened en cuenta que con las modificaciones reglamentarias el artículo 114 de los estatutos permite a las competiciones más bajas, la segunda femenina, se le permite a la federación, dado las altas y las bajas, poder reestructurar nuevamente los grupos. Es decir, que aún después de la asamblea, si los grupos son impares, se permite incorporar nuevos equipos para hacerlos pares. Vale, es decir, que aún si puede haber alguna modificación en las categorías más bajas. Máis preguntas, si hai. Sí, dime, Juan. En segunda femenina gallega, grupo primero, aparece como nuevo Club de Fútbol Deportivo Orzán. Me imagino que cuenta con todos los requisitos necesarios para ser dado de alta dentro de la federación. Estatutos visados, dado de alta en Xunta de Galicia, etcétera, etcétera, ¿no? No, es un club antiguo. Lo que ha hecho es un cambio de denominación. Es el Paseo Marítimo. Hizo un cambio de denominación en el registro de entidades deportivas con un informe favorable, porque yo no puedo hacer un cambio de denominación si no viene del registro de entidades deportivas. Ese cambio es el antiguo Paseo Marítimo. Ahora el Paseo Marítimo se llama Deportivo Orzán. Existe un informe favorable de Xunta de Galicia, ¿no? Sí. Perfecto. Es el registro es el que me dice que ese nombre es válido. De hecho, sabes que hay ellos tienen que proponer, si hay algún nombre que pueda inducir a error, ellos tienen que presentar incluso unos nombres alternativos, pero aceptaron ese nombre. Que induce error a lo mejor con el Orzán, pues ellos lo aceptaron y yo, si me lo trasladan, vale. La delegación de Coruña es la que viene el... Si non hai máis, pasamos a aprobar, ¿no? Sí, el plan competicional. Hacemos como antes. ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? ¿Votos a favor? Bueno. Caco. Vale. Muy bien, es unanimidad, ¿no? ¿No hay nadie que no quiera ejercer el derecho al voto? ¿Nadie? Pues unanimidad. Bien. Bueno, entonces ahora la propuesta del CIRI, muy rápido. De acuerdo a la Asamblea General Ordinaria de la fecha 21 de julio del 2013, lo siguiente. Esto es un acuerdo de una asamblea del 2013. Por su parte, el Club Cire Melide pertenecía hasta la fecha a la delegación de Coruña en la categoría de aficionados, pero sus equipos de categorías inferiores, además de todos los clubes pertenecientes a sus respectivos ayuntamientos, es decir, todos los clubes de Melide juegan en Santiago. Estaban encuadrados en la delegación de Santiago de Compostela. Dichos clubes serán recolocados en sus grupos correspondientes a la delegación de Santiago de Compostela en cuanto a su situación deportiva permita que esta reubicación sea lo más fácil posible a la hora de confeccionar los calendarios de dichos grupos. Por lo tanto, si estos clubes descendiesen de la categoría en la que compiten actualmente, causarán efecto de arrastre en los grupos de la división inmediatamente inferior a la que compita el resto de los clubes de la delegación de Santiago de Compostela. Fue el tema de la LIN el año pasado. ¿Qué pasa con el Cire Melide? Que el Cire Melide lleva 3 temporadas en Segunda Galicia, perteneciente a la delegación de Coruña, y argumentando por este club que esta situación le provoca graves problemas tanto competicionales como económicos, solicita que no se espere tanto tiempo al descenso, que hagamos un ejercicio de solidaridad y su incorporación inmediata al grupo quinto de la Segunda Galicia de Santiago. Esto se trasladó al plenillo de Santiago y lo defendió el propio club, el Cire Melide, el presidente les dio la palabra y la delegación, el plenillo de Santiago lo aceptó incluso para esta temporada. Es un buen momento porque hay muchos festivos. Lo digo porque la creación de un grupo de 19 equipos en el grupo quinto, esto determina
que las siguientes consecuencias. Las segundas autonómicas, grupos 2 de la Costa, grupo 4 y el propio grupo 5, tienen que terminar al mismo tiempo y debido a la promoción de ascenso a disputar entre estos grupos. Al incorporarse un equipo más, es un mes más de competición. No significa que sean 4 partidos más, son 2 partidos más por cada equipo. Pero es un mes más de competición, entonces tienen que empezar un poquito antes y compensar esas 4 jornadas que son de más en los festivos. Es un buen año, porque tenemos el 12 de octubre, tenemos el 6 de diciembre, tenemos el 8 de diciembre, hay Semana Santa, es un buen año para poder hacer esto. Se incrementará en un descenso más en el grupo quinto para que la temporada 2017-2018 dicho grupo vuelva a tener 18 equipos. Se producirá una vacante a determinar por acuerdo del Comité de Competición y Disciplina. Dicho acuerdo será comunicado a los afectados, a todos, el lunes 18 o martes 19 de julio del 2016. ¿Vale? Entonces, lo ponemos a votación. ¿Votos en contra? 1. 2. Votos a favor el resto, ¿no? ¿Abstenciones hay alguna? No hay. Una abstención. Y a favor el resto. ¿Y votos a favor? Imagino que el resto. Muy bien. Queda aprobada la incorporación del Cire Melide al grupo quinto esta temporada. Y por mi parte, el Vila de Ordes, simplemente informar que el Vila de Ordes solicitó su incorporación a Coruña, pero como es en la tercera autonómica, no produce ningún tipo de problema, entonces simplemente comunicarlo y pasaría al grupo de la montaña. Y el obrero en la segunda infantil se ha dado de alta en el grupo tercero y cuarto de la segunda infantil. Y por mi parte, nada más. Esa definición de la montaña, creo que había que mejorar esa definición, ¿no? Porque parece que hay unos que son de un sitio distinto. Entonces, a ver si le llamamos quizá de otra manera. Bueno, está, por lo tanto, aprobado el plan de competición, ¿no? Para la temporada 2017-2018. 17, perdón. Ahora, modificaciones reglamentarias. Simplemente es la presentación. Tenéis ahí en las respectivas carpetas, tenéis las modificaciones reglamentarias, pasaron por el filtro también del Comité de Fútbol Base y Aficionado y fueron aprobadas en la comisión delegada de sesión del 13 de julio. Entonces, simplemente es a título informativo, se traslada a la Asamblea esas modificaciones reglamentarias. Vale, muy bien. Bien. ¿Tenemos que aprobarlas o no? No es necesario, ¿debes dar cuenta? Vale. Pois, ahora, aí aparece tamén un informe do presidente da Federación Galega de Fútbol en relación a cuestións que tamén vos preocupan. Primeiro, seguro de responsabilidade civil para todos os clubs. Aí hai un concurso público que fixo a Federación Galega de Fútbol a efectos de que, tal e como establece a normativa, a Lei do Deporte de Galicia, todos os clubs que compiten en esta comunidade autónoma teñen que ter un seguro de responsabilidade civil. A Federación sacou un concurso público fai bastantes meses, no cual hai unha compañía ganadora deste concurso e uns precios que, polo que vimos de mercado e polo que sabemos que están pagando algúns outros clubs, pois son moi razonables. Entón, o que si vamos a pedir en esta ocasión é que, o ano pasado se foi máis beligerante, pero este ano temos que pedir que os clubs deben ter, neste caso, feita esa cobertura de seguro de responsabilidade civil. Poden adherirse, para iso está a que ten a Federación Galega de Fútbol e a que sacou de concurso, ou poden ter unha propia. As ventaxas da nosa, pois eu creo que son de todos xa conocedoras e agora, tuvemos que negociar, ademais que coa propia compañía, a efectos de que a duración é hasta o 31 de decembro deste ano 2016 e seguirá. Leva unha cuestión que eu creo que a valoramos como moi importante,
salvaguardando os intereses sempre dos directivos que antes non estaba previsto. Por lo tanto, calquer responsabilidade que se poida derivar hacia algún dos directivos de cada un dos clubs que quedan a adherirse, como digo, a esta póliza que ten a Federación Galega de Fútbol, estarían cubertos nos términos que aparecen en esa póliza, que está, en este caso, a disposición de todos. Aquí temos, como digo, os datos de precios para esta próxima temporada. O único que hai que remarcar é que sería hasta o 31 de diciembre deste mismo ano 2016 e prorrogable. O precio que estaba previsto para aqueles clubs con un mínimo de 200 socios era 165 euros anuales, que a cantidad que se lles cobraría hasta o 31 de diciembre serían 60. Para clubs de 201 socio hasta 600 se iría a 185 euros, pero o tramo que queda hasta diciembre serían 65 euros e para os máis de 601 socios serían 195 euros, que agora este tramo que queda hasta diciembre serían 70 euros. Sabedes a cantidad anual, sabedes a cantidad que é hasta a final deste ano. O único que facemos é cumprir a normativa establecida e, polo tanto, creo que neste sentido tamén a propia Federación, este é o traballo que debe facer a Federación, buscar que se hai unha nova carga económica para os clubs, pois que sea a menor posible. E como se pode abaratar? Pois indo de maneira global, como foi a Federación, buscando un seguro de cobertura destas características. Creo que, xa digo, está dentro do máis razonable. Ahora ben, pois hai, como digo, pois clubs que probablemente o teñen e ao mellor o teñen máis barato e fenomenal, pero senón eu creo que estas son unhas condicións realmente boas. No que se refiere á mutualidade, pois o que habíamos manifestado é que non íbamos a incrementar as cuotas para este ejercicio, para esta nova temporada 2016-2017, así está previsto, aínda que hai algunhas matizacións que ayer tuvemos en Madrid, o jueves, tuvemos en Madrid unha reunión, neste caso da Comisión Delegada de mutualistas da Mutualidade Española, e vamos a facer unhas correccións, pero que non afectan ao incremento, porque a Dirección General de Seguros obriga a unha serie de condicións que, en todo caso, a cada club despois lle explicaremos, que todavía non tuve tempo a explicarlle eu a Carmen María, para que sepa, en este caso, esas modificacións que conleva. E, en definitiva, iso é o que vos podemos trasladar. Era importante, como xa se comentou antes, que agora temos unha gestión directa, todo elo conleva sempre que hai que facer un ensamblaje, porque eran 4 anos que se levaba a cabo unha gestión indirecta, que, pois pudo ser mellor ou peor, pero fixe unha gestión indirecta, respetable, pero agora pois se fai gestión directa e creo que iso é o que debemos valorar e se estamos de alguma maneira contentos ou non e pois intentar facelo o mellor posible cada ano. Aí temos tamén a Escola de Adestradores, na cual pois habrá susceptibles cambios cara a esta próxima temporada e a posta en marcha de novos cursos en Galicia. No que se refiere tamén ao fútbol femenino, decir que estamos ahora mismo cunha entidade para buscar patrocinio, sobre todo para compensar no que é o ámbito da mutualidade o gasto que conleva pois ter unha ficha de fútbol femenino, igual que de outras categorías de fútbol aficionado, pero na categoría xa existente e que hai interés, tal e como lle trasladamos a diversas empresas e entidades de financiar algunha participación no que é daqueles clubs en fútbol femenino e tamén daquelas persoas que, debido á súa situación, pasa que ao final son sempre os clubs que pagan a cuota da mutualidade, pois debido á súa situación económica non poidan afrontalo. Neso é algo no que estamos traballando, igual que no fútbol veterano. Ahora mismo hai 50 e tantos clubs na provincia de Pontevedra,
unha inmensa maioría tamén dos clubs de Lugo e estamos en outras delegacións incorporando un maior número de licencias que creo que é necesaria debido á situación e ao escenario que hai actual de que a propia Federación ten delegado neste caso a gestión deste deporte en toda Galicia e creo que así hasta ahora non se fixo, eu creo que se debe facer porque son un volumen moi importante de licencias e o servicio que poda dar a Federación para esos 2.000 partidos que facemos cada fin de semana, que facemos con vos, ampliálo hasta 2.200, 2.300, que somos capaces perfectamente de organizalo e debe estar todo baixo un mismo paraguas que é a propia Federación Galega de Fútbol. No que é ámbito de transparencia e comunicación, queremos de alguna maneira darvos conocimiento de todo o que poida ir pasando en relación a eso, no que é o ámbito da quiniela, eu creo que xa se comentou e creo que está perfectamente previsto e no plan de inversións, o que hai agora para levar a cabo e que aparece aí nunhas imágenes que vades a ter aí na pantalla, como está a distribución dos novos espacios nos cuales eu creo que temos que traballar e modernizar. Aí creo que empeza por Ourense, de Ourense nos fomos ao propio Estadio do Couto, onde temos ali unha instalación, que é unha instalación nova, mellor que a que tiñemos antigamente, e que todavía queremos seguir mellorando no que a esa delegación se refiere. A delegación propia de árbitros, temos unha sede propia, que en principio non debería ter maior problema e ás pensas dunha pequena mellora de climatización dese local que queremos afrontar. No que é na sede de Lugo, ahora mesmo se acaba de comprar, fai poucos meses, un piso que está pegado a onde estaban os árbitros para que todo o que é o ámbito do fútbol da Delegación de Árbitros e da Federación Galega de Fútbol en Lugo este todo perfectamente unido e, como digo, agora se adjudicará na semana próxima as melloras en ese piso que está lóbrego, como aí se pode comprobar, pero que a entrada á Delegación de Árbitros e á Delegación da Federación será prácticamente a mesma, aínda que sí vamos a traballar en habitáculos distintos, pero nunha mesma dirección. Eso no que se refiere a Lugo. No que se refiere a Santiago, como xa se dixo aquí, temos 1.500 metros cuadrados dunha nova superficie en Santiago que, hai que adecuar. En principio, a instalación está, bastante ben, a pesar de que, xa digo, hai algunhas zonas que non se pode entrar porque está chovendo dentro e, polo tanto, hai que facer unha serie de melloras, tanto na propia instalación como na cuberta de todo o estadio, que xa está previsto e que licitará nos próximos días o Concello de Santiago esa financiación que vai a darlle a Federación Galega de Fútbol, en este caso ao Concello de Santiago de Compostela, a cambio desa cesión a 50 anos dese espacio. Espero, probablemente, en función do número de asistentes, hai salas ali con capacidade para que asambleas como esta, se non son máis grandes, se poidan celebrar xa na nosa propia casa. En Vigo, aí, tendes unha imagen da nova sede de árbitros e da delegación, aí pon sede de árbitros, pero será sede de árbitros e da delegación de Vigo. Por qué? Porque ahora mismo en Vigo temos dous locales que pagamos unha cantidad superior aos 30.000 euros de alquileres anuales e entendemos que debíamos ir a un espacio propio e logramos unha financiación extraordinaria da Federación Española de Fútbol de 665.000 euros para esa instalación. E, polo tanto, decidimos comprala. Está frente mismo ao estadio de Balaídos e se vai a cometer de maneira inmediata. O coste foi de 400.000 euros. Son algo máis de 1.000 metros cuadrados, porque hai varias plantas e demais, e, polo tanto, vamos a adecuala. Tamén ten melloras pequenas que facer e espero que dentro deste mismo ano 2016 poder darlle xa ao colectivo arbitral de Vigo e tamén á propia delegación de Vigo para que sea a sede propia e ali onde se vai a reunir todo o ámbito do fútbol do sur de Galicia. A sede da Coruña, aí hai unhas imágenes, tamén é todo un baixo con luz exterior e con 14 plazas de aparcamiento, 700 metros cuadrados, na entrada mismo onde está a zona detrás do recinto ferial, en este caso da propia cidade da Coruña, e que creo que era tamén necesario.
non aparece aquí, pero se está traballando tamén en un novo local para a Delegación de Árbitros de Pontevedra, que é moi necesaria e que esperamos tamén nas próximas fechas dalo por resolto. Por lo tanto, esa palabra que se dixo aí de construindo unha nova federación quizás se refería máis ben a isto. Non queremos espacios lujosos, pero queremos espacios que para vos, para os que traballan aí, colectivo arbitral, delegación e clubs, pois poida ser un espacio adaptado aos tempos de hoxe en día. E creo que isto nos lo permite gracias, como digo, a unha reestruturación que estamos facendo en toda Galicia, porque creo que non debería beneficiarse só un espacio, que poderá haber sido, neste caso, a Cidade da Coruña, senón que debe beneficiarse de toda esta mellora toda Galicia e creo que nese traballo no que estamos agora facendo. E, bueno, eventos deportivos aí están e... Perdonar que temos aí unha chamada de Uruguai que despois vos comentarei, que estamos aí cun evento tamén ali e que é importante e, bueno, a ver como acaba. Decía, no tema de eventos deportivos, tamén se fixa aí un resumen do que estamos acometendo, igual que foi o partido da Selección Galega, o fútbol playa deste fin de semana, e agora, antes de vir para aquí, estábamos cerrando un partido da Selección Sub-21, que é a anterior a absoluta, que celebrará en Galicia o seu último partido de fase de clasificación para o Campeonato de Europa. É un evento que esperamos que tamén poida traer beneficios, en este caso, para a Federación Galega de Fútbol. E, como vos decía, estamos aí tamén organizando un evento en Uruguai con Celta e Deportivo, pero que en este momento está tendo unhas dificultades desde o punto de vista de seguridade importantes e vamos a ver como acaba no día de hoxe ese tema, ainda que está todo previsto. Pero, bueno, agora estamos aí vendo este tema e por eso estaba bastante pendiente do teléfono en relación a gestións que se están facendo a máis alto nivel para salvar esta cuestión. Despois temos o balón oficial, que de todos tamén é conocido. Eu creo que aí a Federación entendeu que había que dar un paso máis en beneficio dos clubs. Se o expliquei, creo que en todas as delegacións de Galicia, e creo que neste sentido o importante é que poidamos poñer en marcha un balón oficial, máis ben son dous, para as categorías base hasta segunda regional e despois de primeira regional preferente e, neste caso, Liga Gallega, pois creo que é necesario, como digo, poñer en marcha este balón, que o que busca, en definitiva, é que todas as competicións se xoguen con un mismo balón e que non se lle faga extraño, pois, tanto sendo locatario como sendo, neste caso, visitante. Os precios creo que son extraordinariamente competitivos, creo que logramos a implicación da Liga de Fútbol Profesional que axuda a financiar esa parte. A Federación con isto non busca ningún tipo de ingreso. Nós vamos a comprar, como xa teño trasladado, sobre 100.000 euros, que son aproximadamente uns 6.000 balóns. Bueno, hai un vídeo que vamos a poñer ahora, pero en todo caso o importante que queren saber os clubs é que se vai a invertir a Federación Galega sobre 100.000 euros na compra de balóns ao mesmo precio que vades a ter vos. Daremos un número ahora inicial antes de final deste mesmo mes de julio. Vos poderse adherirse á compra a través dese precio de 12,50 postos no voso campo, IVA incluído, e 19 euros a través dunha circular que mandou a Federación Galega de Fútbol, na cual hai un link para poder dirigirse directamente a Nike ou ás súas tiendas oficiales de venta deste produto. E, bueno, tamén abrimos, eu quero trasladalo aquí unha vez máis, a posibilidade de que calquer evento deportivo ou calquer final de calquer competición de Galicia se poida celebrar en aqueles campos que soliciten os clubs que queiran organizar eventos destas características. Este ano fomos a moitas novas sedes por primeira vez, espero que den resultado. A verdade é que os clubs a donde fomos por primeira vez mostraron toda a súa colaboración e toda a súa boa disposición, e creo que neso debemos abrir o abanico para que todos o fagades a petición previa. Sacamos neste caso, unha información para abrir un plazo, un período para presentarse, se vos presentades, eu quero organizar a fase final do campeonato juvenil, eu quero organizar a fase final do campeonato infantil, e así todos poder, de alguma maneira, participar tal como se ve aí en esas distintas imágenes. E creo que non hai moito máis, porque o resto xa é de todos conocido, o sea que, o resto son datos que, de alguma maneira, eu creo que xa se comentaron aquí, e estou repasando. Estamos tamén levando a cabo unha gestión de patrocinios
que creo que son cantidades importantes, pero que non nos podemos dar todavía ahora mismo porque están a piques de cerrarse con diversas empresas que van a participar en diversos patrocinios coa Federación Galega de Fútbol, que en definitiva espero que beneficien claramente a todo o que de alguma maneira é o conxunto do fútbol de Galicia, igual que o decía no ámbito da quiniela de fútbol. E, pola miña parte, pois creo que non teño nada máis que abrir, neste caso, ahora o turno de rogos e preguntas para aqueles que queiran preguntar algunha cousa para despois irnos a ese punto e a asamblea extraordinaria que está tamén convocada e o sorteo de terceira división. Rogos e preguntas. Bueno, buenos días. Adiante. Que non vexo... En primer lugar, pois, son Mingos, presidente do Áreas. Adiante. En primer lugar, pois, bueno, felicitarvos porque sei que estar nunha directiva, aunque sea ganando 4 euros, pois é difícil, non? Eu só quería comentar un tema que eu creo que usted, presidente, señor secretario, o señor Gustavo Falqué, saben do problema que tuvo Areas e, bueno, eu falo un pouco en nombre da directiva, non? Non nos sentimos, pois, en ese caso, moi respaldados. Si deron ideas, si falaron con un abogado, tal, pero non tuvemos moita resposta, non estuvo, creo que non estuveron do noso lado moito. Eu creo que tiñan que habernos axudado, porque en preferente ou terceira, excepto segunda B, sigo dicindo o mismo, pois non é fútbol profesional, sino que é fútbol amateur e somos aficionados. O que non podemos é pois ter que chegar a un xuicio ou porque ti teñas problemas con un xogador. Eu xa sei posiblemente a contestación da resposta, xa sei por adelantado. Pois tuvemos un problema con 5 xogadores, o cual esos 5 xogadores nós non lle debíamos nada, ni nada, nos portamos ben con eles, como tiñamos que haberlle pagado as dietas que lle pagamos as dietas, e lle dimos a baixa. Eles, pois, se marcharon a outros equipos, seguiron cobrando noutros equipos e despois nos denunciaron a Magistratura de Traballo. En un principio nos pedían 11.500 euros, nos tuvemos que poñer un abogado, eu creo que Gustavo está ao tanto do tema, o señor Rafael tamén, e o secretario tamén, e ao final houve que chegar a un acordo con eles e pagarlle 8.500 euros. E esos tíos, pois, seguiron xogando a fútbol, seguiron ganando diñeiro, dietas ou sueldos, ou o que queiran chamar, noutros clubs, e nada máis. Seguiron ríndose do equipo, do Areas, en ese caso tamén algo da federación, e despois o sorprendente, eses clubs que os ficharon. E o que me parece máis grave é que esos tíos sigan xogando a fútbol porque son uns mercenarios, non son outra cousa, e que ainda sigan xogando ao fútbol estes 5 xogadores. E a federación, pois, sabe o nombre dos 5 xogadores. Eu creo que había, creo eu, a miña forma de pensar, que crear un reglamento ou un algo interno que nin os directivos poden deixar de pagar ao xogador ou non retenelos ou non retenelos, nin os xogadores poden facer unha cousa desa. O do Areas pasado está, pero, bueno, me preocupa que a outros equipos lle pasen porque, por desgracia, hoxe en día o que nos encontramos por aí pois son esa xente, mercenarios, peseteros e hijos de puta. Sí, é así. Eu estuve enfermo, sigo enfermo, e, bueno, e iso me doeu moito que me fixeran. Unha persona ten que ser honrada. E se non quere xogar ao fútbol, que se vaya. Que se xogue ao tenis, que xogue ao que queira, pero que non fastidie o fútbol aficionado. O co tanto traballo lle dá a esta xente toda aquí. E é triste que tamén non nos poñamos de acordo os clubs, por exemplo, da mesma zona. Sean Coruña, sean Vigo, sea Ourense, sea Santiago. Entonces eu, bueno, perdón polo de hijo de tal, por non chamar hijo de madre, pero
estou moi queimado nese tema, e a miña directiva igual, porque 8.500 euros hoxe en día son moi difíciles de conseguir pos clubs modestos. Entonces, pois, intentar os directivos, pois, buscar unha forma ou de entrevistarse con directivos ou de clubs ou entrevistarse cos propios xogadores que denuncian unha cousa que eu creo que non hai nada firmado, non hai nada profesional, non hai nada, ao mellor igual nós tamén non estábamos ben facendo ben as cousas, igual que a maioría dos clubs, pero tiña que haber un pouquiño máis de axuda por parte da Federación. Eu non sei cal é a solución ou o que se pode facer, pero xa volvo a repetir que non é polo Areas xa. O Areas, os 8.500 euros, xa os tuvo que pagar. Pero pode seguir habendo por aí máis xente que lle poida pasar iso. E incluso estou moído con algún presidente dali da zona de Vigo que hayan fichado a certos xogadores. Eu non teño problema ningún que o dixen na prensa quen son os xogadores. Eu vou a dicir, se me queren que me denuncien, eu non estou falando, nin estou insultando a nadie. Señor Calo, primer xogador. Chema, xogador do Bouzas. Arón Puente, Veloso e Jesús Ramos. Na zona de Vigo e Pontevedra sonan moito, incluso en Coruña, posiblemente o Orense, son Calo, etc. Esos 5 xogadores, se por min foran, non volverían a ter ficha federativa galega. Nin en Galicia, nin en nada. Porque eu creo que eso non se lle pode facer nin o Areas, nin o Coruxo, nin o Arteixo, nin o Burela, nin o outro, nin o Betanzos, etc. Eu creo... Amigos, Nada, terminei, creo que o tema está explicado. E como xa sei a contestación, pois nada. Vamos a ver, simplemente dicilo. Gracias, Mingos. Todos, ou moitos dos que estamos aquí, sobre todo os que conocemos o fútbol na parte sur, sabemos desta problemática que se presenta. Isto é a Federación Galega de Fútbol, por tanto, é a casa de todos, dos clubs, dos xogadores, dos árbitros, e de todos os directivos e todos aqueles que compoñemos a Federación. Nós o que intentamos é intermediar para buscar solucións e aportar as ideas que mellor temos para poder solucionar os problemas. O que sí é verdad é que hoxe en día hai unha lei laboral que nos atañe a todos, que levamos falado moito tempo disto e que regula precisamente os dereitos e as obrigacións que temos cada un dos componentes dentro do mundo do deporte que respetar uns a outros. E logo están os xulgados que dictaminan unha cousa a outra. Evidentemente, sempre dicimos que este tipo de diferencias é mellor solucionadas falando e arreglándose entre os clubs, os xogadores, os árbitros, os entrenadores, porque ao final somos todos afectados, non? Pero, bueno, pues algunhas veces isto non sucede así e todos temos que ser conscientes de como está a realidade. Creo que o ano pasado incluso habíamos falado en esta asamblea porque había unha inquietud enorme con respecto ás revisións fiscales por parte do Estado e de inspección. Bueno, en varias reunións que tuvemos paralizouse un pouco o tema de entrar de oficio, pero que sí, que se dixo que evidentemente cando hai denuncias ten que haber un xuez que dictamine quen ten ou deixa de ter a razón. E os clubes tamén moitas veces facemos mal as cousas e logo teñen unhas consecuencias. Por lo tanto, a Federación o que sí é verdad é que vai estar sempre para axudar a uns e outros dentro das posibilidades que ten a Federación, que é dar información e pouco máis. Vale? Hola, buenos días outra vez. Son Antonio Fernández do Betanzos Club de Fútbol. Quería facer varias preguntas. A primeira, cando se van a convocar as eleccións á mutualidade? É unha cosa que está pendiente, que levamos 2 anos de funcionamento na Federación. Sin embargo, na mutualidade non se convocaron eleccións. Segunda pregunta, a ver se me pode dicir cantos empleados había na mutualidade cando esta xunta directiva entrou e cantos hai agora. Terceira pregunta.
É certo que a mutualidade ten problemas de tesorería, xa que parece ser que os hospitales de Ourense están sin cobrar. A seguinte pregunta é: o anterior presidente de árbitros estaba en nómina, se dou de baixa cando dimitiu, ou cando cesaron, sin embargo, agora sigue estando outra vez. Quería saber por que o motivo. Se é un favor ou cal é o motivo. Nada máis, gracias. Bueno, sí, a última, non? Sí, empezo, se acaso unha parte das preguntas. Sí, o último é o tema de Fernando, te refieres, Ángel? Sí, é o tema. Bueno, Fernando, no momento determinado, pois tuvo un cargo federativo e hoxe é un empleado da federación nunhas funcións completamente diferentes ao que tiña en ese momento, que estaba un estamento arbitral e hoxe está un tema comercial que leva a federación, que antes xa falamos disto precisamente, que era un campo que tiñamos que explorar, que era o tema comercial da propia imagen da federación, o tema de patrocinios e todo isto, que hoxe é o campo no que traballa Fernando, vale? Con respecto a primeira que fixeches, que é o tema das eleccións a mutualidade, non? Bueno, pois está programado, creo que para o último trimestre deste ano, setembro a outubro, aproximadamente, realizar esas eleccións. E o seguinte era o tema da mutualidade con respecto á tesorería que tiña, porque dicías que había problemas en Ourense, non? Vou xa pasar iso para que Carmen xa poida responder, de acordo? No te oí bien, perdona, Garrido. ¿Qué decías? ¿Los problemas de...? No, decía que cuántos empleados tenía la mutualidad en el momento que entró esta junta directiva y cuántos tiene ahora. En el momento que entró esta junta directiva tenía 7 trabajadores. En este momento tenemos 9. Se han contratado 2, habíamos contratado otro más, pero con un contrato a tiempo parcial y por acumulación de tareas se le hizo un contrato hasta el 30 de junio y no se renovó. Hay 2 personas que tienen contrato por acumulación de tareas que se cumplirá en la prórroga, una en el mes de octubre y otra en el mes de noviembre. Se verá después qué hace, porque al volver a la gestión directa la acumulación de trabajo fue grande, sobre todo que en principio se volvió sin un desarrollo informático adecuado. Ahora estamos en ello. Te quiero contestar también con relación a lo del pago del Hospital de Ourense. Pues te informan mal. Bueno, precisamente pagamos la mutualidad siempre que se llevó la gestión directa, pagaba entre 60 y 90 días. Nosotros al hospital, voy a hablar del Hospital de Ourense, concretamente no hospitales, solo tenemos uno concertado, es un solo hospital. Le hemos hecho pagos regulares cada 2-3 meses, precisamente, bueno, aún se le ha hecho otro hace unos días. A todos los hospitales se les paga al mismo tiempo. O sea que... Tú sabes que cuando entró la anterior junta directiva había 75.000 euros de deuda que no se habían pagado a los hospitales. 750.000 euros de deuda. Los hospitales ahora en este momento tienen las deudas de las últimas facturas. Es que, claro, el funcionamiento de la gestión directa, bueno, conlleva una serie de circunstancias que no existen con el reaseguro. Pero yo espero que no lleguemos otra vez a eso. ¿Perdón? Que espero que no volvamos a llegar a eso. ¿A qué? A deudas. En este momento la mutualidad tiene las deudas de las facturas que nos acaban de llegar, que tienen que pasar a un proceso de revisión por parte de la asesoría médica, por parte de contabilidad, pero es un retraso normal de facturas. No, en este momento no tenemos problemas de tesorería. Por el momento no tenemos problemas de tesorería. Sí, permite, Gustavo, facer un apunte ao respecto, que efectivamente a mutualidade arrancaba con unhas deudas de 750.000 euros, que foi o que motivou o crédito que no seu día lle concedeu a Federación Española á mutualidade, que ese crédito de 750.000 euros quedará íntegramente devolto no ano 2017, nos primeiros meses do ano 2017 quedará totalmente amortizado, e por que respecta á gestión directa que se está facendo este ano, os ingresos cubren hasta a fecha
perfectamente e cubrirán hasta o final de cando se cerren os partes que ahora mesmo están abertos de accidentes deportivos, a totalidade, os ingresos cubrirán a totalidade dos gastos sin ninguna dúbida pola evolución que están tendo as contas da mutualidade. E nese sentido, quixera tamén, creo que é de xusticia agradecer o traballo dos hospitales e tamén a súa control, digamos, a hora de manter os precios que, de alguma maneira, fomos fixando con cada un deles cando se fixo o acordo por parte da Federación con cada un deles para que se prestara o servicio na calidade coas condicións que esta xunta directiva lle propuxo. En ese sentido, seguiremos tamén apretándoos na medida que se poida para que o seu nivel de facturación e o seu montante sea o máis ajustado posible para que as contas da mutualidade tamén teñan a holgura necesaria que permita a posta en marcha de novas iniciativas. Non pedía tantas explicacións, pero moitas gracias. A veces, si se dan, malo, e se non se dan, parece que tamén. Vale, son Canito, presidente do Lara Checo de Fútbol. Eu solamente quería facer un ruego sobre a mutualidade, porque eu son unha persona alergia, que teña a vana alérgica, e a miña alergia é o bolígrafo. Entonces, só pediría que o parte do plan xogade que tamén fora posible cubrilo a través do ordenador, porque o parte que temos aí que descargamos nin collen os datos do xogador, nin colle nada. Moitas gracias. Es rellenable. Sí. El parte de la mutualidad es rellenable. Lo tienes colgado en la página y lo puedes rellenar y después lo imprimes. Ah, el de Xogade, perdón. El de Xogade lo mandas electrónicamente. Sí, bos días. Bueno, son Noel López, do Estamento de Futbolistas da Coruña. Estiven facendo aquí uns apuntes, non? Do que se foi dicindo un pouco na Asamblea e tiña un pouco dúbidas en varias cuestións. Non me quedou claro o tema do balón oficial. Non sei se... Bueno, todos sabemos que o balón oficial era unha medida que había xa anterior a esta xunta directiva, na que iba a costar uns cartos, iba a ser barato, e parte deses cartos iban a quedar nos clubes. Non sei se xa o teñen cerrado, se parte dos cartos van a quedar nos clubes, se os cartos van a ir para a federación. Os cartos de? Do balón oficial. Pero do balón oficial que non sabemos, a ver. O balón oficial, o que se comentou fai 10 minutos. Se hai ganancias, xa expliquei. Creo que, bueno... Para os clubes vai haber algo ou... Para os clubes o que hai é o mellor precio co mellor balón posible. O sea, poñemos E ao mesmo tempo hai que a Federación vai a comprar ao mesmo precio que van a comprar os clubs balóns por valor de 100.000 euros. Moi ben, entón, obligar os clubs ao comprar un balón obrigatorio para xogar, eso é axudar os clubs. Eso é? Axudar os clubes, pregunto. Bueno, vostede sei que non o entende así, en todo caso os anteriores, e usted sabe ben do que falo, habían feito esa gestión, compraron un balón por cerca de 9 euros, que non o convertiron obligatorio, regalaron uns cuantos balóns aos clubs, e, bueno, a calidad do balón non llevou a falar, usted que é xogador sabe ben cal foi, e en todo caso, se usted se considera capaz... Bueno, pero mellor un balón malo barato que se teñe que pagar, digo. Bueno, para os clubes, digo. Eu só che diría, pero os clubes non creo que os anteriores lle hubieran regalado todos os balóns para xogar. Regalarían igual que llevamos a regalar nós balóns por importe de 100.000 euros. Eu que tratei é de comprar precio de mercado, e eu creo que debíamos deixarlle un pouco de margen de maniobra de tempo para ver como funciona, e cando entremos en funcionamento, cando debemos valorar, oye, pois esa experiencia foi mala, esa experiencia foi boa, en todo caso é algo que puxeron en marcha outras territoriales de España, e claro, se todo isto o poñemos en marcha e non o convertimos en obligatorio, ao final sería un cachondeo, non? Estou de acordo, pero a miña pregunta é se vai a quedar algo dos cartos do balón para os clubes, e se van a quedar os cartos para a federación. Non se vai a ser beneficioso ou non. Xa che dixen, 100.000 euros van a quedar para os clubes porque llevamos a entregar esos balóns. Aparte dos 100.000 euros hai unha cantidad importante que para chegar a ese precio, estamos falando de balóns de 30 e tantos euros precio PVP un deles e o outro 50 e tantos euros precio PVP, que un é de 19 e o outro é de 12,50, a Liga de Fútbol Profesional tamén paga unha parte para a adquisición destes balóns. Moi ben. Outra cuestión que quería falar, aquí non paro de escoitar transparencia, tanto aquí como noutros medios,
Remítome un pouco o que dixo o compañeiro do Burela anteriormente. Vos, o pouco de chegar á Federación Galega de Fútbol, fixestedes públicas o coste das dietas da anterior xunta directiva e creo que levades 1 ano e medio e non vexo as dietas dos actuales membros da xunta directiva por ningún lado. Eu creo que escudarse no accidente, do tráxico accidente dun compañeiro, eso faise nunha folla de Excel, faise en 5 minutos. Sumar os 12 ou 13 membros, sumar e colgalos. Non tardaron moito cando entraron en colgalos, esperaremos a que se colguen. Quería facer un rogo, tanto que o presidente e a súa xunta directiva presume tanto de transparencia, cando ao final as contas son xenéricas, non hai nin partidas. Creo que o tesoreiro está aquí, non sei se a persoa que faltou tráxicamente tiña que ver algunhas contas, pero, bueno, tendo un tesoreiro non sei por que non se especifican as contas. Tamén quería facer un rogo, que creo que, bueno, a min gustaríame, eu creo que parte da Asamblea, que en próximas asambleas, se pode saber, que se sepa o soldo do presidente e do tesoreiro tanto na Federación Galega de Fútbol como na mutualidade. Se tanto presumimos de transparencia, creo que non habrá problema por esa parte. Bien, en primeiro lugar, eu creo que usted non está moi ben informado en relación a, porque nos culpa a nós, de que puxéramos as dietas dos anteriores. As dietas dos anteriores nos obligou a Xunta de Galicia a poñelas, igual que se van a poñer este ano, as dos que estamos ahora mismo, para poder cobrar a subvención da Xunta de Galicia. É obligatorio poñer na página... Cada canto tempo, porque levades un ano e medio... Non, cada ano, coa subvención anual, e tú tranquilo, que vas a velas ahora, sin ningún problema, polo tanto non teñas ninguna dúda que nese sentido exactamente igual. Pero te confundes no sentido de que o quixemos facer para desgastar a imagen de alguén. Non, eu non dixen eso. Eu dixen que estivo ben que se fixera, pero creo que se faga agora tamén. Non, pero tú non dixeches, tú agora matizas. Dixeches que vos queríades cubrir de transparencia e puxestes as creendo que ao mellor nos queríamos botarlle algo encima aos anteriores. Non, nos obligou a Xunta de Galicia, che reitero, para que o recordes ben, que de alguna maneira era obligatorio se queríamos cobrar a subvención do ano 2014. E, polo tanto, así o fixemos, porque estamos obligados por lei a facelo, e o fixemos por eso. Tamén che digo, nese sentido, que antes esas dietas non tributaban. Ahora sí están tributando. Por lo tanto, porque alguén pode ver, é que as cantidades, as dietas sí tributan, igual que pasaba, evidentemente, neste caso, coas dietas de outros, de diverso personal que traballaba para a Federación, como o caso de delegados e demais, e agora hai uns incrementos importantes porque hai que tributar, non nos queda máis remedio, xa se debe haber feito antes, non se fixo e non estamos na obligación de facelo. Moi ben, perfecto. Entendo que con esa resposta, coa transparencia que tanto se presume desde esta xunta directiva, poderíase facer para próximas asambleas os gastos que teñen, os soldos que teñen o presidente e o tesoreiro, tanto na Federación Galega como na mutualidade. Entendo que sí. Ese é un rogo. A mutualidade, evidentemente, ten un consejo aparte que non está aquí. Non, eu digo pola transparencia que se presume. Non, por suposto. Tú tranquilo. Máis preguntas? Por eso, no que é o concepto de sueldo. Adelante. Sí. Ainda quedan... El 80% de los terrenos de juego de la provincia de Orense, o 85%, son de tierra. Entonces el desgaste de los balones, como se había comprobado ya con los anteriores que se tenía, es brutal. Entonces quisiera saber cuál de los dos balones se adapta mejor al terreno de juego para decírselo a los clubes, porque los clubes lo saben. Gracias, José Luis. Bueno, eu decir que quizá me faltou decirlo antes, os balóns teñen unha característica bastante similar desde o punto de vista de composición. Os técnicos que traballaron con nós para tomar a decisión finalmente das 12 casas que se presentaron, pois elegir unha, a diferencia radica especialmente que un balón o de maior categoría leva un sello FIFA, que hai que pagar por el, unha cantidad, e o outro non leva o sello FIFA. Pero, bueno, en todo caso, vamos a ver, eu que vos quería trasladar é que aquí vamos da man dunha das mellores dúas casas que hai no mundo a efectos de material deportivo e de balón. A mí me hubiera gustado que fora unha casa galega. Non foi posible, pero en todo caso, tanto Nike como Adidas, si realmente este proxecto non sale ben,
os perjudicados seremos todos, pero a súa imagen, evidentemente, tamén vai a quedar moi deteriorada, non? Por lo tanto, bueno, pues creo que neste sentido, e ademais para cubrirnos todos e para sacar ese precio competitivo, tamén eu que dicir a Nike e as distintas casas que se presentaron que o volumen de balóns que íbamos a comprar en Galicia era moi importante. E é moi importante debido á obligatoriedade, claro está, da utilización dese balón. Pero no que se refiere a nesos campos de terra, en principio creo que os dous se van a adaptar. Mellor era erva natural ou erva sintética para que non se deterioren con tanta facilidade, pero vamos, a ver se seguimos traballando nesa índole no futuro para mellorar campos, ¿no? Es que la mayoría de la gente se pregunta. El otro día en el Pleno de Orense no se preguntó porque se tocaron otros temas más importantes que yo creo que es interesante tener un balón oficial, eso está claro, ¿no? Y el costo es bueno para los clubes, no es caro. Sí. Lo que pasa que, ya digo, las instalaciones son las que son y en Orense se sigue utilizando, por desgracia, el famoso Mi Casa en los campos de tierra. Y no tiene nada que ver en absoluto con este balón, ni con la textura, ni con el golpeo, ni que nada. Entonces, la gente lo que se pregunta es cuántos balones tienen que tener en el partido, porque tal como están los terrenos de juego de Orense, van a desaparecer como aviones, y entonces, ¿qué va a suceder? Bueno, aí xa digo, o reparto que vamos a facer desa compra que fai a Federación, que se acerca aos 100.000 euros, vamos a entregar un número de balóns que todos aqueles equipos, perdón, todos aqueles clubs que teñen un mínimo de equipos tendrán un mínimo de balóns, de 5 aproximadamente, e todos aqueles clubs que teñan un maior número de equipos, curiosamente, pois, o Vitoria, que é o que maior número de licencias ten e de equipos de Galicia, pois recibirá 20, 25, 30 balóns aproximadamente. Está todo dividido, non llevamos dar máis a aquel ou menos a aquel, sino que está todo compartimentado precisamente en función do número de equipos que teña cada club. Eso no que se refiere aos balóns que vamos a dar nós, non? No que é o resto, pois a ver como vai funcionando a mecánica e estaremos moi atentos a ver a evolución e eu vos pediría a todos confianza neste sentido porque é un proxecto de todos. Eu, a maior parte das persoas que escoitei creen que é bo para o fútbol, en definitiva de Galicia, que exista un solo balón, neste caso, nesas categorías que acabo de decir, igual que existe no fútbol profesional, igual que existe en segunda e en terceira división, segunda B e terceira división, e agora complementamos o arco con este tema. Todos os proxectos, nós viñemos aquí para facer cousas. Nunhas seguramente nos equivocaremos, noutras acertaremos, espero acertar na inmensa maioría. Algúnha, evidentemente, porque, claro, non facer nada e poñerse de perfil, así é raro equivocarse, pero nós vamos a intentar facer o mellor posible coa axuda e coa vosa colaboración. Máis dudas? Bueno, se non hai... Pasamos, entonces, de maneira moi breve a outra asamblea que non teño a hora, pero debemos estar dentro da hora prevista. Sí, vamos, vai. Pois eso, vamos dentro da hora prevista, pero un pouco máis largo. Bueno, o outro punto é... Te lo proyecto, non? Diego. Sí. Bueno, vamos, sabes que a continuación teníamos la Asamblea General Extraordinaria, intentaremos ser breves. Hay que especificar que comienza esta en segunda convocatoria con un cierto retraso, porque son las 2:05 y... ¿Usted se va? ¿Se va? Bueno, pues entonces... ¿Se van? Es que tengo que contar los... Vamos a ver. Pues, bueno... Eu vos pediría a todos, bueno, os que poidades quedar, Eu sei que un día non é un día fácil, pero en todo caso, bueno... En todo caso, a aqueles que poidan quedarse, porque vamos con isto e inmediatamente vamos co sorteo de terceira división. O sea, de maneira vamos a intentar ser moi rápidos. Claro, pero tengo que saber el número de asambleístas. Bueno, empezamos y luego me dan el número de asambleístas. De los que se marchen, por favor, ruego a mis compañeros que cotejen el número de asambleístas, por favor. Comenzamos ya con el... Agradecemos á familia de Jorge tamén que nos deixa e tratando o ánimo de todos do fútbol galego para esta extraordinaria familia. Pasa ya al punto. Pasa al punto. O punto concreto temos por aquí revocación do acuerdo asambleario de fecha 24 do 6 de 2014, por el que se regula a fusión da Federación Galega de Fútbol e da Federación de Fútbol Sala. Bueno, eu creo que podemos votar os 3 puntos se todos estás de acordo. Despois é a modificación do acuerdo que tamén tendes aí no orden do día, e depois facultar ao presidente para iniciar cuantas acciones sean necesarias. En todo caso, ten a palabra
o noso responsable en este ámbito, que é Pablo Prieto, para trasladarvos cal é a posición, en este caso, da Federación Galega de Fútbol en este tema, que é un tema, xa digo, moi importante. Pablo. Bueno, buenas tardes a todos. Antes de nada, sobre todo porque temos unha parte da nosa asamblea da especialidade de fútbol sala que sí, de alguna forma, coñece profundamente este tema, pero por deferencia a toda a asamblea, e porque esta é a asamblea da Federación Galega de Fútbol, penso que o máis breve posible vou expoñer a situación do fútbol sala en canto a integración. A Federación Galega de Fútbol Sala e a Federación Galega de Fútbol o 4 de outubro do 2012 firman un convenio que é o hilo condutor para unha posible integración do fútbol sala dentro da Federación Galega de Fútbol. Ese convenio é un convenio que se renova automáticamente de forma transitoria e nun acordo asambleario do 24 de agosto de 2014 isto afecta directamente aos estatutos, ao artículo 94. Desde que o noso presidente lidera a Federación Galega de Fútbol, un dos principais obxectivos son a potenciación das especialidades. O fútbol playa e o fútbol sala, dúas especialidades que entran dentro do marco da potenciación na nosa comunidade. Este convenio ten dous apartados. Un apartado estritamente deportivo e un apartado que afecta directamente ao noso presuposto. O apartado deportivo afecta directamente as licencias de cadetes que poden participar na categoría xuvenil das competicións organizadas pola REF, así como os recursos da Federación Galega de Fútbol para todo o funcionamento das diferentes seleccións. Aquí teño que facer unha parte. Como sabedes, nós representamos ao Comité Nacional de Fútbol Sala máis a competición de terceira, pero todas aquelas categorías de base, desde prebenxamíns hasta a categoría cadete, son competencia directa da Federación Galega de Fútbol Sala. O motivo é que na nosa comunidade o fútbol sala está declarado unha modalidade e a nivel nacional, como así ocorre na maior parte das territoriais, é unha especialidade do fútbol. En canto a aspectos económicos, se vos remitides a liquidación do presuposto de 2015, hai dous apartados que vos indican o costo que tuvo as seleccións galegas dentro deste convenio, tanto masculina como femenina. A Federación Galega de Fútbol, a través do seu presidente, dou diferentes señais de que ten unha aposta clara polo fútbol sala e de que a integración é un dos principais obxectivos. O noso presidente, xunto a Gustavo Falqué e a súa xunta directiva, organizaron a fase previa do Sub-16 en Sarria, a fase final do Campeonato de España Infantil en Porriño. Desarrollaronse as primeiras xornadas internacionais para adestradores de fútbol sala. E neste mes, o día 28 e 29, a selección española absoluta, previamente a disputar o Mundial de Colombia, terá presencia na nosa comunidade. Ourense e Narón son as dúas cidades que acollen este gran evento que vamos ter. Ahora mismo estamos falando de un ano, 7 meses e 16 días que dúas entidades non chegan a un acordo, non pola parte da Federación Galega de Fútbol. Está claro que cando dúas entidades se sentan a negociar, está claro que esa negociación pode durar un mes, 2 meses ou máis meses, pero o que sí está claro é que houve unha intención clara por parte do noso presidente, Rafael Louzán, de chegar a un punto de encontro. Ahora mismo hai 3 apartados discordantes nestas negociacións, despois de un ano, 7 meses a 16 días. É o apartado da composición do Comité Galego de Fútbol Sala, o estamento de árbitros e a mutualidade. 3 apartados que nos fan neste momento estar parados e falar de casi 2 anos e non ter unha perspectiva positiva de cara ao futuro.
A verdade é que a veces este convenio, como podedes imaginar, está firmado pola Secretaría Xeral do Deporte, polas dúas federacións, Federación Galega de Fútbol Sala e Federación Galega de Fútbol, polo Comité Nacional de Fútbol Sala e pola Real Federación Española de Fútbol. Me chama moita atención que, en canto a estipulacións, no apartado terceiro di textualmente o seguinte: a veces firmamos cousas e nos olvidamos. No apartado do Comité Galego: por mutuo acuerdo de ambas partes, se podrá crear un comité de fútbol sala formado por al menos 4 miembros y, en todo caso, siempre por un número par, siendo cada mitad de los mismos designados libremente por el presidente de cada federación interviniente. En este caso, este es uno de los puntos discordantes. No el más discordante, pero uno de los puntos discordantes. Con lo cual, nuestro presidente, la Federación Gallega de Fútbol, trae a esta asamblea la propuesta de revocación de este acuerdo, de este convenio, para proceder a actuar en consecuencia. Estoy abierto a cualquier tipo de pregunta, de comentario, y esto es, en síntesis, si es verdad, bastante sintetizado, cuál fue todo el proceso desde el 1 de enero del 2015. Muchas gracias. Moitas gracias, Pablo. Bueno, decir que, en todo caso, teño que agradecer tamén a boa disposición que sempre trasladaron de Juan Porrobados como presidente da Federación Galega de Fútbol Sala e José Luis Suárez, que tamén está aquí. E, bueno, sempre nos habíamos planteado este reto, de decir, oye, mira, hasta onde poidamos vamos a ir xuntos, se podemos acabar xuntos, fenomenal, que eu creo que era o interés de todos, e se non acabamos tampouco non pasa nada, oye, pois cada un ten que defender os seus intereses e esa é a realidade, non? Por lo tanto, claro, xa pasou tanto tempo e hai cuestións que parece ser que son insalvables e creo que era importante que, en todo caso, pois non pode esperar máis, porque eu creo que, ademais, nos estamos perjudicando ambas as dúas entidades. Por que digo isto? Porque a partir desta temporada próxima os ingresos que vai a ter cada unha das federacións territoriales no ámbito do fútbol van a vir derivados precisamente dos ingresos da venta de dereitos de televisión en función, entre outras cosas, do número de licencias que teña cada territorial. Se estamos separados, pois eses ingresos, en este caso das licencias de fútbol sala, pois irán a parar a outra Federación Territorial de España, non a Galicia, e creo que eso non é bo para os intereses de Galicia, e, polo tanto, dai que traíamos isto aquí para que, pois, eso, de maneira prácticamente fugaz, por decirlo así, pois poidamos ou chegar a un acordo, bueno, pois cada un funcionará como entenda mellor, porque eu creo que ese respeto debe existir e existeu sempre dentro da boa relación que houve. Entón, eu que propoño é, independentemente das intervencións que haya, pois propoñemos xa a votación desos 3 puntos despois, que son 3 puntos que votaríamos de maneira conxunta. El 1 e el 3. Bueno, el 1 e el 3 e o 2 a parte que é a modificación do acuerdo. Vale, algunha intervención? Aí, José Luis. Bos días outra vez, son José Luis Saiz, o vicepresidente do Burela. Ben, en relación a isto vou intentar ser breve porque as horas que son as que son. Tuvemos moitas reunións, como usted ben di. Nunha delas estaba presente o secretario xeral para o deporte. De aí salimos con un acuerdo que ustedes iban trasladar a un despacho de abogados e proceder a súa firma. Cando ustedes trasladaron esa reunión ao despacho de abogados, a mitad do que se falou quedou polo camiño. Eso por unha banda. Respecto, eu non vou defender meus intereses, vou defender os intereses do fútbol sala sin personalismos de ningún tipo. Eu non teño que defender nin a Juan Probaos, nin a don Rafael, nin a ninguén. Eu teño que defender, neste caso, a miña especialidade, que é o fútbol sala. Que, bueno, podo estar de acordo con usted en algúns puntos e noutros en desacordo. Convendrá comigo que, independientemente das persoas que estamos agora, non vamos a estar sempre. A seleccións á Federación Gallega de Fútbol Sala, si ao final se fusiona ou se incluye, ou como se queira chamar, que a Federación Gallega de Fútbol, as seleccións serán xusto no momento que sean as seleccións da Federación Gallega de Fútbol. A Federación Gallega de Fútbol Sala será o Comité Gallego de Fútbol Sala elegido polo Fútbol Sala, elegido polos clubes, por todos os estamentos. Elegirá aprobados, se se presenta a min, a don Pablo ou a quen seña, a quen elija o fútbol sala. Entonces, eso non é defender meus intereses nin os de ninguén, é defender os intereses do fútbol sala. Eu dixen en moitas ocasións que non quero nin colleite cartos ao fútbol, nin o fútbol playa,
nin asumir débedas que pudera haber nin do fútbol playa e viceversa tampouco, non? Entonces, económicamente, que o que genera o fútbol sala se reinvirta no fútbol sala, nada máis. E despois, bueno, así, por ser moi sucinto, non? Porque as horas son as que son. O que sí que me gustaría era, señor presidente, señor secretario, era saber exactamente o quórum, porque, como vostedes ben saben, fan falta os 2/3 de... Sí. 2/3 dos asistentes. Sí, sí, pero por eso quisiera saber o quórum que hai, claro. No, pero vamos a ver. 2/3 dos asistentes para el punto 2. El punto 1 y 3... Bien, pero bueno, pero logo para cando señor punto 2, non sei se se vai proceder á votación ou non. Sí, pero el punto 2 había que ponerle, vamos a ver, el punto 2 es el artículo 94. Sí. El artículo 94, y ya lo dice incluso en la Asamblea, que es un artículo que está latente. Si os fijáis, si entráis en los estatutos que están publicados, es sin contenido. Ese artículo fue la primera negociación que se hizo, se plasmó en un artículo, se trajo aquí a la Asamblea porque iba a ser una fusión casi inminente. Entonces, ese artículo, la Secretaría Xeral de Deportes no lo puede incluir y eso está anulado hasta que haya una fusión. En el momento que existiese la fusión y hubiese la desinscripción de la Federación Gallega de Fútbol Sala, entraría en vigor ese artículo 94. Bien, en el caso de que nunca, que no se dé, ese artículo 94 no existe. Sí, bueno, todo es interpretable, pero bueno, el DOGA no está publicado en el DOGA, con lo cual, ante terceros, este artículo no tiene efecto, pero sí en la Asamblea. No, el DOGA está anunciado que los estatutos se iban a colgar en la página web y está colgado en la página web sin contenido. Ya, efectivamente, pero a la Asamblea sí le obliga, es el aprobado del artículo 94, a que para anular este artículo 94 sean los 2/3. No, se necesita 2/3, ya le estoy diciendo, por eso bien. está votándose Vale. Yo por aparte eso del artículo 2. decía lo de saber los presentes para saber lo de los 2/3, no era... Son 2/3. Realmente quedaría aprobándose o no aprobándose la anulación del artículo 94, sigue en el limbo, en un limbo jurídico, esperando a que algún día se haga la inscripción, porque nosotros, como Federación Gallega de Fútbol, no podemos regular el fútbol sala. De hecho, un artículo que hay aquí, que se nos había escapado en el Reglamento General, hay una mención, sobre todo a nivel publicitario, de que los equipos de fútbol sala pueden tener una denominación publicitaria. Se ha quitado ahora aquí en las modificaciones reglamentarias, porque nosotros no podemos hacer ningún tipo de mención al fútbol sala, porque no somos competentes en Galicia sobre el mismo. Bien, pues parece que estamos hablando de lo mismo, usted y yo, pero... bien, ya se me fue el salto al cielo lo que les iba a decir. El convenio. El convenio está firmado por Lete, por el presidente de la Federación de Fútbol, de la de Fútbol Sala, y con la conformidad de Ángel María Villar Llona. Bien, para que no tuviera entrada en vigor de cara al año que viene, tendría que haber sido anunciado en mayo. Creo que estamos de acuerdo, ¿no? ¿O no estamos de acuerdo en esto? Pues si no estamos de acuerdo, ustedes lo han puesto en su memoria, auditoría, como le quieran llamar. Cabe destacar que no se han producido avances para la concreción del acuerdo de fusión de nuestra entidad con la actual Federación Gallega de Fútbol Sala, que pasaría a ser un comité de nuestra federación, continuando con el acuerdo de colaboración y un replanteamiento de la fusión. Claro, pero eso lo han puesto ustedes. Pero el acuerdo, ese acuerdo que se firmó en su día, es un acuerdo de colaboración. Lo que se está revocando aquí es un acuerdo de la Asamblea de la fusión. Sí, pero yo mi pregunta es, este acuerdo... Vamos a ver, básicamente es por el tema de fichas, para que los chavales puedan jugar a todo. Que yo no estoy aquí por tocar las narices por tocarlas, es por los chavales. Exacto. Que los chavales puedan jugar a todo. Independientemente de que nosotros nos la estemos midiendo si es más grande o más pequeña, los que se van a joder van a ser los niños, por nuestras tonterías, las suyas y las nuestras y las de todo el mundo. Eso es lo básico. Estamos aquí a ver de nosotros quién es el más guapo y los chavales y el deporte se jode. Diga. Y nada más, muchas gracias. Bueno, José Luis, te voy a responder yo porque también estuve en bastantes reuniones. Vamos a ver, como dijo el presidente, nosotros hemos puesto siempre la mejor voluntad. Ahora mismo acabas de decir, por los chavales, por los equipos de fútbol sala. Hemos mantenido diferentes tipos de reuniones, a nivel de presidentes, a nivel de directivos. Y yo creo que siempre se mostró unas ganas de terminar con esto importantes. ¿Qué pasa? Que el motivo principal porque había estas diferencias, porque esto no estaba logrado ya, es porque es un tema de funcionalidad. La Federación Gallega de Fútbol Sala pide que esto sea funcional de una manera muy determinada. Nosotros decimos que esa funcionalidad no puede ser porque entonces tendríamos dos federaciones en una sola. Entonces, eso es es un tema que venimos debatiendo un día y otro. Delante, en la Secretaría Xeral, nos dijo que intentáramos llegar a un acuerdo
común y se expusieron varios temas. Evidentemente los analizamos y estábamos en la misma. No somos capaces porque no se quiere ceder. Entonces, de esa manera no podemos terminar. Hoy en día tenemos que terminar esto porque no podemos seguir indefinidamente así. No es una forma de seguir. Entonces, como no es una forma de seguir, tenemos que terminar y empezar a que el fútbol sala en Galicia esté dentro de una sola federación, sea realmente una especialidad, que es como es en casi toda España, y que haya un comité de fútbol sala que tenga las atribuciones que tiene un comité más de la Federación Gallega, como uno más, con su presupuesto, por supuesto, y con todas sus condicionantes de especialidad. Pero un comité más de la Federación Gallega de Fútbol, no dos entramados de federaciones, que es lo que venimos diciendo un día y otro. Y todo ha versado sobre esto. Como antes decía mi compañero, llevamos 1 año, 6 meses y 16 días. Y esto tiene visos de continuar. Otro año, 6 meses y 16 días. Y seguimos en lo mismo. El presidente acaba de exponer, que es un tema que ya venimos hablando desde hace tiempo. Se acaba de redactar un convenio nacional del fútbol profesional con el Consejo Superior de Deportes para los derechos de televisión de los clubes profesionales. Estamos hablando que son 1.700 millones. Estamos hablando que un 1% va a ir a licencias, a las territoriales. Estamos hablando que un 1% son 17 millones. Estamos hablando de muchísimo dinero. Pues los clubes gallegos de fútbol sala, en esta tesitura de tener una federación independiente y todo esto, no van a recibir un céntimo. Todos esos niños que acabas de decir ahí no van a recibir un céntimo de esos fondos. ¿Vale? Nosotros queremos la unificación, pero una unificación dentro de un comité especializado en fútbol sala con todas las de la ley, pero no dos federaciones. Y como no vamos a llegar a ningún acuerdo porque hay intereses de lo que sea, y es legítimo que cada uno defienda los suyos, lo hemos hablado muchas veces, pues hay que revocar esto y tenemos que ir al siguiente punto, que ya, dicho sea de paso, quizá nos equivocamos y en su momento debimos también optar por ese punto. Pero bueno, ahora mismo estamos pidiendo a la Asamblea que apruebe el 1 y el 3 y el 2 también para poder tomar otro camino y terminar de una forma definitiva con esto, porque este matrimonio o intento no nos lleva más que al fracaso, más absoluto. Aí pedían a palabra. Sí, boa tarde. Son Juan Vázquez, presidente do Vitoria Club de Fútbol. Quede claro que son sumamente respetuoso con todas as especialidades ou modalidades do fútbol, sexa sala, praia, gaélico, etc. Pero son un home de fútbol. E como home de fútbol non entendo que haxa dúas federacións ou unha federación galega de fútbol e unha paralela de fútbol sala. Creo que xa eran demasiado xenerosos coa composición que proponían para o Comité Galego de Fútbol Sala. Porque un tercio deixáballe a maioría do Comité Galego nas mans dos clubs de fútbol sala. Creo que como unha comisión máis debe de ser paritaria e o presidente ou ben persoa na que delegue sexa que en caso de empate desfaga ese empate. Creo que estamos falando de que todos somos fútbol, co máximo respeto, fútbol, fútbol sala, gaélico, insisto, e praia, pero todos dentro da casa común que ten que ser a Federación Galega de Fútbol. Nada máis. Moi ben. Moitas gracias, Juan. Sí. Solamente un pequeno apunte. O artigo 94 probámoslo todos por unanimidade. Todos por unanimidade probamos o artículo 94. Incluso xente que está, persoas que estades sentadas aí nesa mesa. Todos por unanimidade. O 94 no seu día. Bueno, dicías aprobar o punto 1, o punto 3 e tamén o 2. Bueno, o 2 xa o secretario sabe como teria que ser. Gracias, José Luis. Procedemos, por lo tanto, a votación do punto número 1 e número 3. Votos a favor. ¿Lo hacemos al revés? ¿Cuántos somos? No sé. Somos 101 en este momento. Sí. ¿Votos a favor? ¿Hacemos al revés? Mejor. Sí. ¿Qué? Hacemos al revés. Pero conta. En contra. No, hacemos al revés. ¿Votos en contra? Hay 5, 6, 7, 8, 9. 4, 5,
13. Vale. A favor da proposta da Federación Galega de Fútbol? 101. ¿No hay nadie que no quiera ejercer el derecho al voto? Pues ya está. Vale, ahora votaríamos o punto número 2. Sí. Sería la modificación del acuerdo asambleario del fecha 14 del 12 de 2000 por el que se modifican los estatutos de la Federación Gallega de Fútbol, eliminando ahora el contenido del artículo 94 aprobado en dicha fecha. ¿Votos en contra? ¿Alguien no quiere ejercer su derecho al voto? ¿El resto? ¿Votos a favor? ¿Votos a favor? El resto. Al ser 101 son 66 votos, los 2 tercios. Pasamos sobra del... Queda el punto... Bueno, vamos a proceder ahora ao sorteo de terceira división. Como saben... Sí. Queda... bueno, nos hubiera gustado, no tema do sorteo, ayer estuvemos en Madrid e hai un sorteo de primeira. Por certo, como hai algúns equipos de terceira división aquí, bueno, a inmensa maioría, temos aquí xa os balóns que mandou a Federación Española para o comenzo da categoría, os balóns Adidas, creo que son Adidas, que llevamos a entregar na salida. Pero decía, ayer se celebrou en Madrid o sorteo de primeira división, segunda división, e o lunes se fará o de segunda división B. Atendendo xa a eso e as peticións que nos mandaron os clubes de segunda división B, hemos elaborado para as non coincidencias o calendario que ahora vamos a elaborar e a presentar. Por lo tanto, comenzamos. Sorteo de terceira división, Grupo 1, temporada 2016-2017. Os equipos que o compoñen, xa é de todos conocido, Alondras, Vilalonga, Castro, Rápido de Bouzas, As Pontes, Choco, Dubra, Cerceda, Compostela, Negreira, Bergantiños, Barbadar, Silva, Deportivo B, Barco, Ribadumia, Arosa, Céltiga, Órdenes e Racing Club Villalbés. Arrancamos. Míralo aí na pantalla. Primeiro equipo, Alondras Club de Fútbol. Segundo equipo, xoga na casa como locatario, Vilalonga. Empezaría fora de Vilalonga. Club Deportivo Castro. Tenemos un emparellamento que é Alondras Club Deportivo Castro. Rápido de Bouzas. Rápido de Bouzas empezaría como locatario As Pontes, Club Deportivo As Pontes. Empezaría como visitante Club Deportivo Choco. Empezaría como locatario Sociedad Deportiva Dubra. Visitante. Respetamos las fiestas, ¿eh? Club Deportivo Cerceda. Como locatario comenzaría o Club Deportivo Cerceda. Sociedad Deportiva Compostela. Empezaría como visitante. Sociedad Deportiva Negreira. Empezaría como locatario Bergantiños. Empezaría como visitante Unión Deportiva Barbadás. Empezaría como local enfrentándose aos Bergantiños na primeira xornada. Sociedade Deportiva Silva. Visitante se enfrentaría a Sociedade Deportiva Negreira. Real Club Deportivo B. Empezaría Real Club Deportivo B co Compostela. Club Deportivo O Barco. Empezaría como visitante co Club Deportivo Cerceda. Club Deportivo Ribadumia. Como empezaría como locatario coa Sociedade Deportiva Dubra. Arosa. Empezaría como visitante en Club Deportivo Choco.
y Céltiga empezaría como locatario en frente ao Club Deportivo As Pontes. Órdenes empezaría como visitante, neste caso, co Rápido de Bouzas. E falta Racing Club Villalbés, que empezaría como locatorio frente ao Villalonga Club de Fútbol. É idea desta federación que esta competición comece o 21 de agosto. Empezaría a regional preferente o día 28 e comenzaría a primeira regional o día 4 en base tamén aos datos que distintos clubs vos pedimos a opinión e tamén que ten que coincidir por fechas, neste caso, coa Federación Española en relación, coas territoriales que teñen delegada a gestión e a organización da terceira división para xogar as fases de ascenso e, polo tanto, así quedaría previsto. Aí aparece tamén a segunda xornada, xa farían, creo que a composición da segunda xornada, e tamén debería aparecer a última, non? Vexo 38, sí. E a última xornada. Bueno, pois aí queda. Eu vos reitero as gracias a todos e a todas que estades aquí esta tarde e desearvos moitísima suerte para a nova temporada e reiterarvos o agradecimento polo esforzo que fixestes para estar hoxe aquí con todos nós. Moitas gracias e moi boas tardes. Federación Galega de Fútbol. Unidos polo fútbol galego.